sempre cando tiña 16. Hoxe teño 23 e xuro che que cumplirei. Nena, non son rico nin no peto levo un taco. Grazas a meus pais na mesa nunca falta o prato. Espero correcto, ela non bica ningún sapo. Cansouse dos imbros, ahora quere probar co fraco. Ela é a raíña, pero xa nunca namora. Eu non quero ser rei porque iso xa pasou de moda. Todos eses príncipes que se poñan a cola, que eu saco a guillotina pa ver se as cabezas rodan. Eu sei como son e vou a desamor por tema. Namoro cada xoves, noites e saio de festa. Ela non baila dembow, ela baila muiñeira. Non fai competición, pero pra min sería a primeira. Esas curvas desafían calquer teoría da ciencia. Se pasas diante miña temblo como turbulencias. Ti eres un avión, pero eu non teño licencia. Queres que fagamos boins, sei que non tes máis paciencia. Ela é a raíña, pero sempre se coroa. Todo o que se propoña, ela vai ser a campioa. Viste como quere, non lle importa nada a moda. Fíxose un colar cos anaquiños do meu cora. Volverio Fendi. Amigos, amigas, bien querida familia celtista, buenas noches, si se puede decir. Yo creo que sí, Noche optimista, noche jodida, la verdad. Estoy viendo ya en los primeros comentarios que la gente no está muy de acuerdo con la forma de titular este directo, hablando de que el Celta, desgraciadamente, ha vuelto a remar hasta el final, pero se ha vuelto a quedar en la orilla, justo cuando parecía que quizás el Celta podría rascar ese punto remontando un 3-0 en el Bernabéu. Bueno, el azar, los cambios, individualidades, la manera de girar del balón después de pegar en la espalda de un portero y otros cuantos factores que debatiremos, hablaremos y analizaremos, por supuesto, pues han hecho que un Celta, que continúa más que de sobra metido en la pelea por Europa, se vaya del Bernabéu de vacío. Una pena, porque realmente fue una primera parte algo floja en varias líneas. Yo creo que lo podemos denominar así, pero sí es cierto que a partir de la entrada de Yago Aspas especialmente, el partido fue una cosa completamente distinta. Hablaremos de Yago Aspas, hablaremos de los cambios, hablaremos de cómo se le pone la película ahora mismo al Celta, porque hay que ver la clasificación. Hay que ver también cómo está el partido de ahora, porque me pilláis en bolas, me pilláis que no sé cómo está la Real Sociedad ahora mismo. Pero lo podemos ver, porque nos interesa especialmente hoy ese derbi vasco, en el cual, pues bueno, la Real si nos sigue recortando, o no sé si incluso nos puede pasar por delante, se nos pone la cosa un pelín más fea. Pero ya digo, ni mucho menos tétrico, ni mucho menos recibir hoy 3 goles supone un alto en el camino. Yo creo que todo lo contrario, que el Celta debería saber salir reforzado de este partido y que la idea de Giraldez sigue dando frutos. La realidad es esa. De nuevo, si no es un chaval es otro, si no es Javi Rodríguez y Hugo Sotelo en su día, son ahora Fer López y Joel Lago. Bueno, creo que estamos abocados a tener un buen proyecto en este Celta. Es muy difícil que salga mal después de todo lo que estamos viendo. Coronarlo con una clasificación europea, lógicamente sería la guinda, pero pese a todo, hombre, lo que está construyendo el Celta, creo que es de admirar. Es de admirar también cómo aguanta el Athletic Club en Anoeta, en el Real Arena. Perdón, discúlpeme, señores patrocinadores. A ver cómo queda esto. De momento sin cambios, una triste amarilla al señor Berenguer y poco más. En esas andamos. No sé cómo se pone la Real en caso de ganar este partido. Vamos a ver.
Sale aquí un partido de la MLS. No nos interesa ahora mismo, a no ser que sea Chicago de Jonathan Bamba. Se pone empatando a 3 puntos del Celta. Si gana se pone a 1 punto. Pasaría el Rayo Vallecano. Así está la situación, amigos. El Celta dormirá hoy en 7ª posición. Mañana juega el Mallorca en campo del Girona. A ver qué pasa, porque el Girona, ya veis el panorama. O sea, el Girona a 3 puntos del descenso el Girona. Madre mía, a 3 puntos del descenso el Girona. La cosa está así. Ha ganado el Rayo, ha palmado Osasuna, empate de la Real Sociedad contra el Athletic por el momento. El Valencia ha vuelto a ganar. Ha vuelto a ganar el Valencia, en este caso a Las Palmas, si no me equivoco. Y se pone a 4 puntos del Celta el Valencia. Bueno. Lo de Corberán es una cosa. Es una cosa para analizar. Osasuna finalmente se cayó, si no me equivoco, en campo del Villarreal. Y ahí sigue también a 2 puntitos. A 2 puntitos. Pero bueno, que venía lanzado Osasuna. 5 partidos sin perder, 3 victorias consecutivas. Y bueno, se llevó cierto correctivo de la cerámica. Quedan 4 partidos, amigos. 4 partidos. 4 partidos que puede pasar absolutamente de todo. Absolutamente de todo. Yo no me atrevo ya a decir nada. Estaba ciertamente confiado, no estoy nada confiado ya. Es que, o sea, vosotros mirad que ahora mismo, del 7º al 12º hay 4 puntos. O sea, hay 1, 2, 3, 4, 5, 6 equipos en 4 puntos. Para 2 clasificaciones, o sea, 2 puestos de clasificación europea. Veremos si de Conference o de Europa League, si el Celta es capaz de aguantar por ahí. Y viene el Sevilla que ha empatado y gracias. Ha empatado y gracias. Supongo que habréis visto la última jugada del Leganés a portería vacía y la falla en el 90 y pico para ganar. Así está la cosa, amigos, así está la cosa. Pufazo del Getafe. Bien que se caiga el Getafe, porque esa última jornada a mí me mete miedo. Me mete miedo. Pero amigos, el que no quiera soñar que se vaya. El que no quiera soñar que se vaya. Sevilla, Real Sociedad, Rayo Vallecano y Getafe. Lo tiene el Celta en su mano. La realidad es que el Celta lo tiene en su mano. Se ha acabado Barça, Madrid, cosas por el estilo. No nos ha salido especialmente bien. Debió salirnos bastante mejor estos 2 partidos. La realidad es que cruel desenlace, tanto en el Bernabéu como en Montjuic, pero ahora sí que ya estamos en lo nuestro. Estamos en lo nuestro. Tengo mucha esperanza de que el Celta salga bien de este partido y a partir de ahí empezar a hacer cuentas cábalas y ganar. Ganar. Sobre todo ganar. Porque titubeos, etc, me parece que nos van a valer de mucho. Por suerte, estamos viendo un Celta propositivo, protagonista, que sale a ganar, que se resarce de los palos. Bueno. O Mallorca non. Buenas noches, Galis. No entiendo lo del Mallorca. O Mallorca non. ¿A qué se refiere Galis? Bueno, amigos de Twitch, amigos de YouTube, buenas noches a todos. ¿Qué tal estáis? Estoy viendo por aquí. Con ganar los 2 partidos de casa estamos en Conference, creo yo. 52 puntos. Con ganar los 2 de casa. Celta-Sevilla y Celta-Rayo. Ganando esos 2 partidos. Hacer un 6 de 12. A ver, debería, ¿no? ¿Cómo fueron las bueno, el 8º puesto en las últimas temporadas? 53, 51, 55. Está por ahí, realmente está por ahí. Oye, me va a saltar aquí el copyright por la mierda esta de... Que no quiero keep watching, hombre. No lo sé, no lo sé. Como el 3 tenemos al Madrid a punto caramelo. Qué coraje, amigos, qué coraje. Qué coraje, eso digo yo. Qué coraje. Oh, no. Han borrado el vídeo. Vaya por Dios. Bueno, pues nada. Os iba a enseñar un vídeo. Os voy a enseñar entonces mejor
Que estamos en directo. Que estamos en directo. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Bueno, lo habitual, ¿no? Lo habitual. Oye, pero ¿cómo puede ser que solo den like y retweet Mario Seijas y un bot? Esto no puede ser, ¿eh? Esto no puede ser. Os voy a pasar, por favor, el tweet de que estamos en directo. Avisen, avisen. Avisen a sus compatriotas porque el partido se las trae. El partido se las trae. Vamos a ver. Oye, ganó el Fortuna. Ascendieron a las Celtas. Creo que ascenso que todos teníamos un poco en la cabeza. La realidad es que, bueno, no sin ruelo, pero este proyecto, bueno, está siguiendo su camino, ¿no? Ir subiendo divisiones, formando equipos seguramente locales. Bien, bien, en la línea, no se puede decir otra cosa. Enhorabuena a Celtas, enhorabuena al Fortuna y casi enhorabuena al primer equipo. Casi enhorabuena al primer equipo. Que lo tuvo, lo tuvo. Vamos a ver las estadísticas. Porque hay cosas interesantes que nos dejan aquí estas estadísticas. 7 tiros a puerta del Celta por 6 del Madrid. Finalmente ha hecho alguna parada Vicente Guaita, que hombre, es de agradecer. La verdad es de agradecer. Y alguna buena, ¿eh? Alguna buena. Yo hay cosas aquí a simple vista que ya me están tocando las narices. Sinceramente, ¿eh? En primer lugar, que el 3-0 sea en el 48 y el primer cambio sea en el 54. Esto a mí me toca ya soberanamente las narices. Y vamos a poner aquí Sofascore, que nos interesa un poco más. Porque claro, ya te paras a ver esto. Te paras a ver esto. No es este, ¿cuál es el? Este es el doloroso, amigos. Este es el doloroso. Ay, Dios, qué pena, amigos, qué pena. Hablaremos después de todo esto. Javi Rodríguez, Willow Swedberg, qué pase de Yago, qué pase de Yago. Y así estamos, así estamos. Goles esperados, 2-12, 1-85. Bueno, pues ahí estamos. Ahí estamos. Segunda parte. 9-11 tiros, paradas 2-2, pases un poco más del Celta, 6 faltas para el Madrid, 0 para el Celta, tiros libres. Y alguna pájara del Madrid, realmente. Creo que podemos hablar también de algo de eso. Bueno, sin más dilación, vamos a hablar con nuestro querido tertuliano momentáneo. Hoy Alex no puede pasarse. Veremos si tenemos a Antón. Lo vamos a intentar. Que está ahí. Pero ya sabéis que hay alguien que no falla. En las buenas, en las malas, en las mejores, en las peores, aparece. Ni más ni menos. Ni más ni menos. O sea, menos podría ser. Pero más, imposible. Imposible. En riguroso directo. A ver, un momento. A ver. A ver, a ver. Ahora sí. Don Mario Seijas, buenas noites. Boas noites, ovellas, como estamos? Como estamos, digo eu, como estamos? Como estamos, Mario, como estamos? É unha pregunta que ven Eu ben, bastante ao caso. eu penso que xa... Quero dicir, estaría mal se non se competise ou se levásemos unha goleada. O sea, saindo así, a mí pareceme positivo porque ao final acabase competindo a Madrid o que veño dicindo ao largo de todos os programas, que os rapaces necesitan experiencia, que mellor experiencia pois que xogar no Bernabéu, competirlle tú a un dos mellores equipos do mundo e nada máis. O sea, a mí se lo hubiésemos rascado un punto, pois estuvo a un metro aí dese balón que quedou Joder, aí. macho, que barbaridade.
Que que barbaridade. quedou ese balón aí É de que tal ou por poñer unha, pero quero decir é cruel, que é cruel. para min é positivo, o sea, saímos de aí xogando ben. Para min sería o negativo o mellor por facer unha mala imaxe contra o Sevilla e non gañar, porque creo que para min é un partido determinantísimo. Efectivamente, efectivamente. Mm. Eu estou un pouco como a ti, Mario, e non sei se é bo, se é malo, se é de acomplejado, se é de equipo pequeno, se é de non sei que, palmar e estar contento, pero vi aí unha imaxe de que desde 2013 o Celta gañou o Madrid non sei se un par de veces. Bueno, pois ir ao Bernabéu máis ou menos o que presupós é que vai ser difícil rascar algo, pero estar 3-0, porte 3-2 e ter esa ocasión da que falabas, pois igual é para estar jodido, pero a min hoxe non sei por qué non me sai estar excesivamente jodido. Penso, porque vin cousas. Porque era o Madrid. Porque era Sí, o sí, Madrid, sí. eu creo, Pero tamén. tamén vin Porque cousas que non me gustaron nada, por exemplo. se contra outro equipo houvese doído e moito ese balón, pero bueno, é o Madrid, é o que che digo, eu penso que nas quinielas de todo o mundo ir ao Bernabéu onde non sei cantos equipos poideron gañar ou puntuar, pero se contan cos dedos dunha man, non? En toda a temporada. Entón, Posiblemente. pues, creo que entra nas quinielas o tema de que o Celta pues non puntúe aí. Non hai máis. Bueno, haberá que falar de moitas cousas. Desde o principio hasta o final. Mm. Desde o 0 hasta o Sí. 85, que foi a cousa, ou 79, ou non sei por aí. Pero bueno, a realidade é que o Celta baixe de vacío. Non é unha xornada moi negra vendo os resultados dos outros rivais. Por certo, felicítoche especialmente a ti porque o Celta está matemáticamente salvado, que é algo que entendo que te quitaba o sono. Pero que tes, ó? Xa empezas así de tal. Falta, hostia, mire, xa está en absoluto aquí. Sin vergüenza, hombre. A ver, Home, a que ver, eu dixen que había que mirar, non había que mirar, había que mirar a quedar o máis arriba posible, pero eu non estaba mirando para o descenso plan. O descenso eu sempre estive tranquilo. Me felicitas ni me felicitas, pailán. bueno, en fin, Boas noites en absoluto. que teremos que falar de moitas cousas, especialmente do centro do campo. Xa pon por aquí algunha perliña, Luís. E bueno, o partido eu creo que deu pa moito. Non diferenciaría tanto entre primeira e segunda metade como moitas veces pasa co Celta, senón que igual podemos falar de un Celta sin Iago Aspas e un Celta con Iago Aspas. Non sei se esperabas algo máis do Celta sin Iago, se esperabas algo menos de Iago entrando para, bueno, xogar esos poucos minutos, podemos dicir. Ou se en xeral, bueno, pois xa satisfeito ca imaxe global que deixou o Celta hoxe no Bernabéu, porque creo que deixounos algunha cousa positiva, por suposto, pero se non é por as cousas negativas non se entende a derrota, da cual teremos que falar tamén. A ver, eu creo que hai que quedar co lado positivo. A ver, quero dicir, o Celta sempre nas segundas partes mellora moito. O sea, Claudio sempre Sempre. sempre plantexa os partidos a 90 minutos. Os primeiros minutos sempre intenta contrarrestar o rival como sexa para, bueno, para intentar, pois, se pode ir por diante no marcador e desgastar, sobre todo desgastar físicamente o rival, porque sabe que nas segundas partes, coa xente que temos, co talento que temos, sempre con espacios, o Celta é moito máis perigoso. E bueno, quizáis creo que o plantexamento non estivo ben. Vin un Celta moi mal á hora de sair á presión do balón, horrible. De feito, nos generaron demasiadas oportunidades clarísimas, porque dices tú, non é que fixeran moitas, pero sí a verdade é que as que fixeron as moi claras. Aí están os goles. Que pasa? Que tamén dentro do claras que foron o acerto do Madrid, claro, un equipo así, chega Mbappé, che clava iso, ou chega tal, pues, tampouco lle podes facer moito. Pero sí cabe decir que penso que na primeira metade é un pouco, pois supoño que o plantexamento de Claudio, os xogadores que elixeu, un pouquiño de todo, non? Pero sí que estivo o Celta moito máis espeso e na segunda metade, sobre todo, por exemplo, coa entrada de Ilaix, que lle quero dar bastante mérito, de que axudou, cambiou bastante o partido, porque, quer dicir, Sotelo
Parece que, non sei, ou é cousa miña ou Claudio lle manda como xogar un pouco máis adiantado sempre que Fran Beltrán, un pouco, bastante máis adiantado, e que precisamente moitas veces non lle beneficia, porque cando recibe de espaldas non é un xogador que se dé especialmente ben a volta, que a nivel defensivo tampouco é un tío Aí está. tan determinante, tan físico para roubar balón, para polo menos para entorpecer o xogo do rival. E costáballe moito chegar para atrás, entonces claro, a entrada de Ilais, que é un chaval pues, un portento físico e tal, deulle un cambio bastante bo ao Celta. Bueno, despois quedarse que coa segunda parte sí que melloramos moito ese competiu de verdade, que lle creamos moitas ocasións de perigo ao Madrid, pero bueno, para min o debe é esa primeira parte que se puido haber plantexado como noutros partidos, xa non digo de ser superior ao Madrid porque é moi complicado, pero polo menos sí dar esa boa imaxe de aguante, de estarlle competindo ao Madrid e de telo aguantado, digamos así. Aí está, aí está. Bueno, eu creo que o Celta botou en falta algunha lucidez individual que sí que estábamos vendo Tamén, sí. en partidos anteriores. Esperaba algo máis de Borja Iglesias vendo os últimos rexistros, ¿no? Simplemente con pasar a lupa por 4 goles en os últimos 2 partidos, pois lóxicamente esperas que teña unha incidencia un pouco maior no xogo. O centro da defensa penso que non estuvo especialmente destacado para mal, ni moito menos. Sabendo que, por suposto, teña un callo como era o Madrid, xogadores como eso, Vinicius, Mbappé, con moitos metros por recorrer, que de ser outro equipo, incluso en noites europeas, sabimos que, bueno, pues son capaces de facer máis dano do que lle fan a un central como pode ser Joel Lago, sin ir moito máis lonxe. E despois sí que, bueno, eu creo que a liña do centro do campo é a que máis tocada sale. Si te parece, podemos empezar a falar dese plantexamento de Claudio Giraldez, que saliu, eu creo que a todas luces un pouco rana, sobre todo de inicio, e que a min sorprendeume especialmente que non tocara antes do minuto 50 e pico, xa digo, con 3-0 no marcador. Vámonos ao que é o propio plantexamento, a aliñación. Que te esperabas? Que hubieras cambiado? E sobre todo, chego o descanso e non sei se botases algo en falta. Eu quizás se houvese cambiado un pouco o plantexamento para como yo fixo de cara ao Barça. Quer dicir, esa saída rápida de balón, creo que quería facer algo parecido, pero por exemplo, creo que non era un partido, a pesar de que Fer é un fenómeno, o sea, a min encántame, estou enamorado del, pero penso que era un partido, pues precisamente como entrou na segunda parte Williot, que fixo moitísimo dano, pues era un partido para Williot e Pablo Durán, para min. Por iso tamén Borja, había moitas veces que se non destacou foi por iso, porque en plan, contra o Barça tiñan moi claro a xogada que tiñan que facer. En plan, a saída rápida apoiándose nel e sempre buscando casi de primeiras ou con moi poucos toques intentar buscar a espalda do rival e pillámolos moitas veces o Barça. E penso que por aí tamén houbo esa profundidade en coa entrada de Yago, esos balos filtrados, pero tamén porque había esa característica de xogador arriba como foi Williot ou como pode ser Pablo, que eran dous xogadores máis incisivos. E penso que si desde o principio houvese tirado un pouco máis por ese lado, igual nos houvese ido mellor. Claro que ao mellor tamén coa entrada, quero dicir, a idea que supoño que tiña Claudio é que coa entrada deste equipo eu penso que Claudio tiña pensado ter moito máis o balón nos pés. Creo que foi casi na primeira parte unha posesión dun 70-30 ou por aí sería. Claro, o Madrid estuvo super cómodo co balón, o Celta non lle atacou. Claro, xogadores como Sotelo, por exemplo, non é por sinalalo, non creo que tampouco fixese un partido tan malo. O que pasa é que creo que con este plantexamento sí que claro, non lle viña ben a Sotelo e non tivemos o balón. Entón, pois claro, xogadores como a Sotelo nun partido así onde non tes o balón, claro, desaparecen. É como se tes a Xavi Hernández sin tocar e mover o balón continuamente cando un xogador que co balón nos pés é superlativo. Entón, pois é un pouquiño iso, que Fer López é un xogador de toque, de virse adentro, de recibir balón e tal, Sotelo igual, quizás máis
quizá Alfon tamén, o que pasa que é máis encarador, pero non tiñamos ese tipo de xogador de xogar ao espacio, como pode ser o que digo, Willy ou Pablo. Entonces creo que por aí é donde pecou un pouco Claudio. Eu creo que, bueno, a toro pasado está claro que hai xogadores que sen un pouco máis sinalados que os demais. Podemos irnos non só ao centro do campo, sino o propio Sergio Carreira. Creo que non Sí, estivo non fixo. especialmente superado, pero despois apagouse moito a bombilla en campo contrario, especialmente. Sí, non estivo ben, non. Pero bueno, son cousas que lóxicamente non podes prever realmente. Por outra parte, Tamén leva, penso que Mingueza non estuvo é dicir, sinalado para mal, como ven sendo habitual moitas veces. correcto, estivo Tamén moi ben, estivo moi podíamos ben. esperar algo polo estilo. Pero bueno, sí que é certo que non sei se por estilo ou por o propio nivel individual que está mostrando, a min sigue me parecendo moi difícil ver a Ilais partir de suplente. Non sei se é por encaixe, se é por o que lle pide Claudio, se é por que a súa explosividade en 90 minutos vese un pouco mermada, non o sei, pero a min, hoxe por hoxe, pareceríame moi difícil que, por exemplo, chegue o partido do Sevilla e non salga titularísimo. Totalmente de acordo. Mais, eu incluso para xogar co balón nos pés e todo, houvese metido mellor a Damián e Ilais. O sea, que decir, podes tamén xogar con ese tema de que Damián dache máis fútbol, igual non che dá tanto traballo como Beltrán, pero se che dá máis ese control, esa seguridade de pases no balón, e Ilais sí que che dá ese box to box, esa ida e vida, esa pelexa no medio campo que igual se necesitaba. Non sei, quero dicir, tamén é moi relativo, porque quero dicir, o Madrid aí no medio campo pois ten, a verdade, cunhas bestias físicas. Tchouaméni ahora mismo está a un nivel espectacular, o sea, en plan, para min de verdade que deronselle moitos pasos no Madrid, pero leva uns partidos do que levo visto que é unha barbaridade o que está facendo no medio campo. Pois tes aí a xogadores como Fede Valverde que che axuda no medio, quero dicir, ten unha serie de xogadores tan físicos e tan tal que é normal que igual nos quitasen o balón e xa non quitalo, que non nos deixasen xogar, máis ben. Entón, por iso creo que hai un pouco ese plantexamento, pois E despois, tamén, falando de Ilais, eu creo que a día de hoxe, en esta temporada, probablemente seña o mellor centrocampista que temos. Entonces, por iso tamén comparto a túa idea de que resúltame difícil non velo xa de cara nun once inicial. Dinos por aquí, Dede, Ilais estaba tocado, dixo Claudio. Pois igual por aí se entende. Claro, pois entonces, claro, así sí colle todo bastante sentido, sí. Entonces, cero que dicirlle a Claudio nese aspecto. Claro. Pois hasta acabou o porque debate. se está tocado, pois está tocado, non hai máis que facer. Tamén é o que pasa, que moitas veces faltanos información e falamos por falar. Entonces, estamos facendo suposicións, estamos tal, desde logo que aquí o que non se ven é a falar de verdades absolutas, non. No, por supuesto. El otro pesado es Bellingham. Hasta la entrada de Ilais hizo lo que quiso. El problema para mí era que la línea defensiva estaba muy alejada de los del medio campo y a la hora de la contra quedábamos muy mal parados. Comenta por aí que Luis. Courtois fue el mejor del partido. Si no es por... Bueno, de Courtois. Bueno, o de Courtois tampouco lle sorprende a ninguén, un porteiro así. Cabe decir que si, a pesar de que tivo boas paradas Guaita, creo que había algunha que tamén podía facer máis, pero quero dicir, cando tes un porteiro que che dá un par de paradas, solo digo un par no partido, precisamente coas que che dá Courtois, houvésemos puntuado, sí ou sí. Pero Mario, es un debate que, bueno, en Twitter xa sabes que si comentas algo e inda por riba durante un partido, diversidade de opinións a tope, pero sí que é certo que o tema de Vicente Guaita, por desgracia, penso que un porteiro que este ano non lle deu puntos ao Celta, ou si lle deu foi en momentos moi puntuales, pero Penso que foi correcto, pero ya, sí, o sea, pero correcto no límite, o sea, un 5 pero correcto raspado, para qué? ¿No? Correcto para qué? Para a primeira división ou para un equipo que está sétimo na táboa? Correcto para a primeira división, ¿no? Para un equipo está sétimo na táboa, non? Está pero claro. Sétimo ou... A ver... A ver, eu vou ser sincero, digo, a ver,
A min Vicente Guaita pareceme un gran porteiro, que pase que, o sea, pareceme un bon porteiro, que pase que creo que as mermas físicas das súas lesións e a edad que ten, claro, tú cando tes unha lesión recuperas moito máis tarde. Se encima andas arrastrando esa lesión todo o tempo, pois é normal que tuves este rendemento esta temporada e que cada vez vai ir a menos. Está claro que para o ano hai que mirar a portería para reforzar sí ou sí. Eu creo que En un, ningún un momento, tema que hai que tratar sí ou sí nin quere decir claro, que hoxe perdamos por culpa de Guaita, claro, no, nin no, para que nada, para nada. Mbappé lle pegue raso o medio Claro, que claro, sea no, un no, no, atragado no, para momento nada. de Guaita, pero Correcto. vou empezar a darte nomes, Mario Seijas. Vamos a velos aquí. Mm. E tú me dis, eu non quero condicionar absolutamente nada. Grande a Snoop Sigma Ligma, que nos está siguiendo aí en Twitch. Grande, fenómeno. Podíades por nomes un poquinho máis sinxelos. Vouche dar certos nomes de porteiros de equipos que están a día de hoxe por debaixo do Celta. E tú me dirás, bueno, pues si é unha posición que o Celta ten ben cuberta ou si podería ter algo mellor. Vamos a ver. David Soria do Getafe. Mellor ou peor tempada que Vicente Guaita? Mellor, pero tampouco moi lonxe de Guaita, Terceiro polo Zamora está, Cuidado. Bueno, pero porque, oiche, estamos falando dun equipo de Aí está, Bordalás aí está. donde tal, o sea, quero Aí dicir, está. tamén no seu día houve porteiro deportivo que quedou Zamora e non se sabe nin como, o sea, Vale. sí que se sabe. Sí que se Seguimos. sabe, pero era un porteiro do montón, o sea, tampouco. Seguimos. Dominic Grave. Ou podo che darle o Román tamén. Claro, no, Grifa e Román están por riba. Claramente mellores que... Para min, moito mellores. Alex Igual, Ramiro, Real Sociedade. obviamente mellor. Nilan do Sevilla. Mellor. Augusto Mellor. Batalla do Rayo. Xo recomendamos neste canal e todo, obviamente mellor. Joan García do Español. Coa temporada esa que leva, obviamente, aí sí que é indiscutible. Aí non hai nada que decir, non hai min nada. probablemente o porteiro desta tempada da Liga. Pode ser. Moi facilmente. Pero vamos a cousas un pouco máis... Vamos tirar un pouco máis para baixo. Antonio Sivera, Deportivo Alavés. Mellor. Si ver este ano fixo unha temporadaza. Que aparece por aquí incluso Dimitrovic, Zilesen, Sergio Herrera... Bueno, a ver. Bueno. Dimitrovic. Vale. Cuántos digo, desta Dimitrovic lista non pos pero quero dicir, por riba de Guaita? o tema é que digo, é que, por exemplo, Dimitrovic poño ao nivel de Guaita. Vale. O tema é, non o poño por debaixo. Ese é o tema. Porque quero dicir, Segundo pola cola está, ou terceiro na clasificación. Claro, o que quero dicir é que Zillesen tampouco está facendo unha campaña decente. E iso que, bueno, lesionouse toda a historia, pero incluso Orcas está rendendo a un nivel que flipas ahora mesmo en Las Palmas. Pero quero dicir, ningún dos dous o poño por debaixo de Guaita, poño ao nivel. Entonces, o tema cal é? Que eu non vexo porteiros que señan peores que a Guaita, quero dicir, entonces empezas a millar, están todos arriba. A verdade é que a Liga ten un nivel de porteiros alto. Quero dicir, non creo que Guaita seña un mal porteiro, pero creo que está probablemente entre os 4 de abaixo ou pouco máis. É que a realidade é que eso, xa te digo, non hoxe, non todos os días, pero que che dé algunha parada milagrosa unha vez cada 5 partidos, pois penso que algo Mira, que... poido poñer, pois mira, calquera dos do Villarreal, mira Sí, como son as pode ser. cousas que non me gustan nada. O sea, creo que o Villarreal ten Xa nincho dixo. ten problemas na portería. Pero despois paras a pensar e empezas a mirar Mallorca, Carlheim, non sei. Osasuna... Sí, Carlheim, a verdade que sí que o poño por debaixo, A mí non me gusta nada. E mira todo que o lle parecía, din mira que parecía que... Ai, mira, cuidado. Parecía ao principio, pero... pero no. E mirase todo iso despois como se chama o argentino do Girona? Gazzaniga. Este ano a Saniga e todo iso non estivo ben este ano tamén, podría poñer incluso por baixo de Guaita, non o sei, pero sí creo que non estivo ben, pero o resto é que... É unha mágoa, é certo que destacar sendo porteiro no Celta, polo que estamos vendo nos últimos anos, pois non é a labor máis difícil do mundo, porque ao final, pois bueno, a comparativa tende a ir hacia baixo,
Pero é certo que, home, tivemos un gran Vicente Guaita na tempada da súa chegada e penso que agora non sei se É que eu, continuará para o ano, como estarán mira como temas son as contractuales, cousas. salarios e demais, pero Mira como son as cousas, pero son dúas posicións moi determinantes, moi determinadas, moi tal, pero penso que con un porteiro que de verdade se algún punto e un dianteiro, digo, no rol no que estaba de ubicas, quer decir que Pablo Durán eu vexo máis de xogador de banda, sí que pode xogar de falso dianteiro algunha vez, pero sí que o vexo máis de xogador de banda profundo que lle dé esa profundidade ao equipo. E digo, é un dianteiro que estuvese no rol, quero dicir, dese dianteiro diferente a Borja Iglesias, que pues que teña máis mobilidade, que tal, pues como podría ser Dubicas marcando goles, quero dicir, un dianteiro que nos houvese dado esos goles que necesitábamos, esas certas características que necesitábamos xuntadas con ese porteiro, estou seguro de que xa teríamos, o sea, xa teríamos asegurado Europa, sí ou aí sí, está, aí está. Pero estaremos se o incluso Celta pelexando, quen tuvera... sabe, se entrar en Ai, Champions pero ou algo tú así. imagínate a tempada de Antonio Sivera no Celta. Es que con esos puntos... A ver, despois nunca se sabe. Nin isto Que quere conste, decir que hai que que conste, esperar que que conste que Guaita sea creo, un porteiro que este ahora como Joan García, ni moito menos, con 38 tacos e problemas no ombreiro. Por suposto que non. claro, Pero que é certo que unha das posicións, sin ser sumamente cantosa, que non aporta o vou facer que está tendo o Celta no resto das liñas. E quizáis por aí tamén acuse o Celta non ser unha gran potencia de porteiros se miramos para Celta Fortuna, Xuvenil e demais, porque algo do que o Celta, bueno, nos últimos anos está tirando de aí, si ten un debe, sí. está aí salindo especialmente ben. Rana todo. E é certo que na Bueno, portería, pues bueno, pues non sí, sai. sí, no, pero digo, na portería está claro que Rana, desde hai moitos anos na canteira non sai un porteiro de verdad que... Bueno, saliu no seu día Rubén Blanco, que aquí foi pues, moi maltratado e todo iso, que eu creo que sí que... Eu sinceramente sí que creo que houvese competido aquí a un nivel decente, pero... Claro, non se dixo, entrou tan novo que se queimou moi rápido. Entonces Pero, eu pero dá a creo que sensación hai de que cousas que decir, non hai un Javi Rodríguez na portería sí, correcto, nos correcto. últimos No, pero anos. penso que é un debe do Celta co tema porteiro. Mira que o Celta sempre foi un equipo que fichou e que tivo sempre uns porteiros antiguamente, durante todos os anos era unha das envexas da liga, que sempre sacaba uns porteiros en plan Pinto, cando fichou a Caballero, Dutruel, Cruel. sempre podes empezar a mirar Cañizares, Javier Maté, o sea, sempre houbo unha portería moi ben cuberta. E penso que co paso dos anos foi como unha posición que se descuidou moito, e que sí que ten un debe grande, non sei se en canto a olleadores ou en canto a formar rapaces, quer decir, de ter olleados rapaces galegos, etcétera, etcétera, para que poidan sair aquí, non sei, pero pode ser tamén un pouquiño de todo, Tamén é certo e sí que é un debe grande co porteiro. que grandes porteiros galegos saíron nos últimos anos. Quitando esa irrupción no Betis Bueno, reciente. a ver, Diego López foi un grandísimo porteiro, no meu xuízo. Diego López, Bueno, nos últimos anos. sí, Diego nos López últimos igual. anos xa Nos últimos se 10, queda un pouco máis. ponlle, non sei. Bueno, Igual... sí, non houbo moito, a verdad. Como se chama o rapaz este? Ai, non me sale o nome. Pero que va, non houbo moito nivel de porteiro galego, a verdad. Igual é algo tamén que deberían de traballar certas canteiras para sacar, quer decir, reestructurar a parte de porteiros para sacar máximo rendemento aos rapaces, porque creo que, quer decir, o mesmo que salen xogadores de campo, estou convencidísimo de que porteiros deberían de sair igual. claro, está Simplemente claro. está demostrado que desde que o Celta reestructurou a canteira e empezou a traballar a canteira desde abaixo ben traballada, os frutos están aí agora. É que non hai máis que mirar, entonces simplemente é Efectivamente, efectivamente. darlles mimo, darlles traballo, traballar ben, porque rapaces con condicións hai, claro que sí. Creo que a portería, vendo aquí o que comenta a xente no chat, penso que é a posición máis consensuada que hai que reforzar de cara a un mercado de inverno que non sei se será moi bollante, tendo en conta os cantos de serea que se escoitan sobre a economía do clube na actualidade, pero sí que é certo que, home, un porteiro. Eu voto en falta, de verdad.
E penso que o Celta non sei se por recursos, por circunstancias ou polo que, igual incluso minusvalorou un pouco a portería vendo as inversións que fai nos últimos mercados, o diñeiro que pon para reforzar certas posicións ou incluso duplicar esa posición. E a portería, pois parece que Dituro tuvo aí un ano medianamente tal, esa si deu salida porque non Xa, entraba del todo. pero a ver, pero o contexto tes razón, porque digo, a ver, en que contexto veu Dituro? Dituro veu dun equipo da Liga Chilena, en plan, porque non sei se é que tiña bon rollo con Coudet ou se conocían, non sei o que tal, pero quero dicir, fichouse a precio minúsculo, mínimo. Os últimos porteros que está vendo aquí no Celta e todo iso, pois é todo a verdade que fichado así, porque quer decir, Vicente White atraelo da Premier tal, sí que é un gran porteiro con tal, pero tuveche que esperar a que viñera libre todo iso e realmente non faz unha inversión dun rapaz relativamente novo, porque quer decir, non fai falta que teña 21 anos 20 para fichalo, senón pois un rapaz de 26 que xa ten certos minutos de experiencia en primeira xa colocado de tal e que ten un futuro para estar 10 anos aquí. Non se invirte nese aspecto. Ou E penso 5. que para min é un erro. Para min é un erro grande, porque quero dicir, o poñer un porteiro unha posición fija, ben cuberta e todo iso, é un problema que te quitas en riba para... É o que che digo, picha un chaval de 25 anos, pois lévalo para 10 anos aí. En caso de que che saia moi bo, pois igual sacas un pico de pasta moi grande, pero mentres, pois son 10 anos que tes aí un porteiro ben situado nunha portería e que non tes que complicarte a cabeza. Pois sí. Estou facendo unha enquisa, que non estou aquí escribindo non sei, un correo electrónico. Centro del campo ou delantera. Iniciar encuesta. Que posición reforzaríais con máis urgencia? Xente do chat. Portería, defensa, centro del campo, delantera. Voten. Cuidado, porque, bueno, centrámonos moito na portería, pero a ver como queda o Celta, as opcións de compra, xogadores que se van, se quedan, altas, baixas. Bueno, eu vexo algunha liña por aí tamén un pouco de lado. Final, Real Sociedad 0, Athletic 0. Bueno, pois oficialmente penso que non foi unha xornada moi negra. Veremos se o Girona é capaz de facer algo con xeito mañá contra o Mallorca. E agora sí, Mario, a cousa está na nosa man. O sea, despois falaremos do que nos queda o partido, por suposto, pero Sevilla, Real Sociedade, Rayo Vallecano e Getafe. Hai que tatuarse eso. Comentaban por aquí antes que gañando os dous da casa entramos en Europa. Deberíanos dar con 6 puntos de 12. Pode ser. Non sei, pode ser, pero tamén digo que penso que é obligatorio, o sea, ganarlle a Sevilla e a Rayo na casa ten que ser obligatorio. Penso que o Celta non está lonxe deso realmente, a non ser que eso... A ver, quer decir, estando como está esta temporada, obligatorio, é un decir, ollo, que é o que digo. Non se entra en Europa esta temporada, eu doulle un 10 esta temporada, quer decir, con rapaces que houbo, con Claudio, con como se fixo, doulle un 10, o sea, doulle sobresaliente. Tema, obviamente, para intentar seguir ilusionados mirando para Europa e todo iso, pues creo que son dous partidos que sí que se poden gañar e que sí que somos superiores a esos dous equipos, por meu xuízo. É certo que a ver en que dinámica chega o Rayo, porque se gaña dos partidos máis se planta con 3 victorias consecutivas en Balaídos, posibilidade de ir a Europa, tal e cual. Sí. Pero bueno, o do Sevilla penso que é difícil que vaya peor a día de hoxe o tema co Sevilla. E despois fala Xorxe Paz ademais aquí sobre un empate en Anoeta. E que eu creo que aí vai estar moita cousa, realmente. En Anoeta ou en Getafe, quero dicir, son dous sitios que si puntúas son puntos de ouro. Sí, pero deixar de puntuar a Real Sociedade tamén penso que vai ser... Claro, o... é que obviamente é o que digo, pero que xa partindo da base, agora o que hai que centrarse, o máis importante é gañarse o sin Sevilla. Con esos 3 puntos tendo unha xornada relativamente boa de resultados dos rivais,
respiras con profundidade e afrontas o partido da Real de outra maneira para poder rascar un punto ou dous, ou sacar os 3, claro, quero decir que non se sabe que a Real, oye, que quero decir que lle acaba de empatar o Bilbao, que o Bilbao non é moco pavo, que está en Champions, o sea, é un equipo que No, está claro, está claro. A ver, o bo que quizáis pode ter esta liga que parece que hasta o final, quitando o Valladolid, todo o mundo se vai xogar cousas. O sea, se non confías no teu, intenta mirar outros calendarios porque malo será que non che den algunha sorpresa para ben. Entonces, bueno, vai estar aí a cousa. O Celta con 46 puntos, séptimo clasificado. Penso que agora sí ou sí vai estar hasta o final na pelea. O sea, pareceme moi difícil que saque un punto de 12 ou 3 de 12 ou cousas así e se quede xa vendido as primeiras de cambio. Pero sí é certo que, como tamén comenta aquí Jorge Paz con moita sabiduría, hai que facelo. Porque parece moi sinxelo meterlle mao este Sevilla que tal cual. claro. Pero Totalmente de acordo. dai unha pájara ao Javi Rodríguez de turno, gol de Luque Bacchio, péchanse un pouco atrás e as contas da lechera xa non valen para nada. Entonces, home, a cousa invita a pensar en que, tal como estamos vendo os partidos de Montjuic de casa contra o Villarreal e este último do Bernabéu, que o Celta ten que ter moito máis fútbol que moitos destos equipos que faltan, pero despois, ollo, que hai que facelo. A ver, concretamente para min contra o Sevilla, por exemplo, porque quero dicir, é un equipo que ahora mismo está inestable de todo. O sea, cambiou de entrenador, Caparrós non é precisamente un entrenador que quero dicir que marca as diferencias agora mesmo, porque leva tempo sin entrenar en mil historias. Penso que é un equipo pues, para que seguramente o vestuario está como está, que habrá moitas cousas por aí, e que hai que aproveitar si ou si como teñen iso e como estamos nos na táboa, porque quero dicir, aínda que non iso, pues, gañáchelle ao Villarreal 3-0, ao Madrid pues, estuveche competindo e tal, ves cunhas dinámicas bastante decentes, non é que veñas tampouco de gañar no Bernabéu inflado, pero, oye, ves, no, pero pues, incluso que en boa situación. perdes, miras a clasificación e ves que sigues aí. Perdes outra vez no Bernabéu, quedaste ca espiniña tal, pero sigue igual a cousa. Entonces, pois, home, penso que o Celta xoga con outra tranquilidade ou con outra falta de urxencia que igual non ten a Real Sociedade, que pode ser un dos casos. Pero, bueno, eu penso que podemos ser optimistas, realmente. Sendo o máis realista posible, estáse pondo ben a cousa o Celta. Era algo que parecía, bueno, que o propio Mario Seijas costou nos convencerlle aí non tanto. Bueno, a ver, pero que ahora mismo estamos facendo as contas da leiteira para non quedar fora, o sea, que quero dicir, está tal cual dixen eu. Está tal cual dixen eu, que vai estar que se entramos, vamos a entrar moi apretados, pero vai estar aí cerca, sí. Que se pode competir por entrar a Europa, sí, pero que se vai ir a Europa, pues como se auguraba de, vamos a ir a Europa sí ou sí. No. Para nada. Estamos a 4 xornadas e está a cousa complicada, o sea. Tamén che digo, eu non contaba salir con 3 puntos destos 3 partidos e sair tan contento, direi. Porque a realidade é que, home, o Celta chega a final de tempada sin Starfelt, é certo, pero penso que cunha versión un pouco máis descansada de Iago, con xogadores en todas as liñas máis ou menos enchufados. Tivemos a sorte que o que está suplindo a Starfelt está dando un nivel, o sea, yo el Lago hai que falar dele, porque me parece que é un rapaz que, estamos falando de un rapaz de 21 anos, que cando teña 27, eu non sei, pero cando teña 24. Vai pillar, é un decir, pero cando teña 27 vai coller a un dianteiro destos do Madrid do Barça e vai, non sei, porque espectacular. A verdade é que, home, podía ter un inicio ou unha entrada na élite un pouquiño máis sinxelo que non foron os dianteiros do Villarreal, Lewandowski e Mbappé. Pero con todo iso, hombre, creo que está cumplindo con nota. A mí me parece un central que, visto que vimos o ano pasado e seguindo un pouco a súa trayectoria, era o cuarto central deste ano, ou incluso antes de coñecer a irrupción de Javi Rodríguez, era un xogador que eu pensei que este ano iba a ter moitos máis minutos do que está tendo. Non sei se ten algo que ver, penso que non, por a idea que está collendo o Celta de non deixar moi en bragas o Fortuna, porque é certo que, bueno, hoxe gañou ben, Ganou moi ben, o rival non era o mellor, lóxicamente, pero tamén se está xogando todo,
E a ver que pasa con ese suposto playoff, que non sei se é obxectivo ou non, penso que con salvar a Bueno, categoría a ver, estamos a 4 puntos. O Fortuna está a 4 puntos, non podemos tampouco. Quero dicir, para min a temporada xa é para sacar o xa seu está, sombrero ao xa rapaz. está, o sea, no, máis alá da clasificación, o que tes que mirar do Fortuna Sácaslle, é Joel Lago, sácaslle, Javi Rodríguez, claro, é que é o Fer tema, López sácaslle medio Fortuna e e metes mantense. a xogar a rapaces de 18 anos un porrón de minutos e mini historias e acabas, seguramente vamos a acabar, bueno, se acabamos en playoff xa, en plan, sacar o sombreiro, pero hai que decir, se vamos a acabar as portas do playoff, para min non pode ser mellor, imposible, vamos. Uh -huh, uh -huh. Vamos ver a clasificación xa que estamos. Como lle vai o Fortuna de Freddy? Que non é pouco, A ver, resarcirse hai despois que de como decir, empezou a cousa. hai que decir que hai xogadores que, quer decir, a pesar de estar xogando con xogadores que teñen 18 anos ou que teñen moi pouquiño, hai que falar de xogadores como Miguel Román, que para min está facendo unha temporada espectacular, como Óscar Marcos, que pareceme superlativo. A ver se empezamos a falar tamén do tema Alfon, porque parece que foron 4 partidos bons, agora xa voltamos a ver a versión de Alfon que tiñamos ao principio. Pois eu creo que tamén un Óscar Marcos ou alguén así non está lonxe de, quero dicir, de poder chegar a dar ese nivel Espera por ou algo Williot. parecido. Espera por Williot primeiro. Bueno, refírome que hai xogadores da canteira que non cobran nada, que se poden subir. Mismamente hai que falar tamén de, por exemplo, para min, que é un xogador que me gustou sempre moito, de Manu Fernández, que é un xogador con máis experimentado, xa na categoría, pero que está precisamente moi ben situado para poder xogar nesas demarcacións, tanto no central esquerdo como no dereito, con boa saída de balón, que aínda non renovou. Para min, pois, por exemplo, para ter a Jailson, pois eu preferiría ter a Manu no primeiro Por equipo, exemplo. por poñer un exemplo, e cousas así. Quero dicir, creo que hai moitos xogadores que se poden resaltar. Mismo Tincho, hai que falar tamén O Tincho seriamente sí que é del. un caso particular, ¿no? O caso de... Bueno, porque ofensivamente a min recórdeme moito a Sergio Carreira. Ofensivamente era un xogador que decías, pero defensivamente pues ten bastantes debes, en primeira división iso pode che costar moito. Que si el, quero dicir, si a cabeciña se lle pon un pouco así e de verdade se centra un pouquiño en mellorar aspectos tácticos e defensivos, estamos falando dun lateral que pode pasar moitos anos xogando en primeira división. Que pase que, pues, o tempo dirá o que fai o rapaz e como evoluciona. A cousa está, Mario, falábamos ahora de pezas que lle poden bailar o Fortuna, de como podemos valorar o Fortuna esta tempada, playoff, non playoff, salvar a categoría, pero a realidade é que, por voltar un pouquiño o de hoxe, non sei se lle quitaron o mellor xogador da categoría, que penso que sí, cando Fer López xa entrou en dinámica total de primeiro equipo, pero que vimos hoxe de Fer López no Bernabéu. Tú decías que non era partido para Fer López. Eu... De inicio no. Creo que sí que é un partido para que el xogue, pero eu obviamente houvese buscado a segunda parte. Porque obviamente con máis espacios e podendo... Mira o que pasou con Yago. O sea, Yago entrou con tanto espacio, para Yago foi un divertimento, porque en plan, balón que pillas, encima ten dos desmarques de un Williot que entra Aí está. fresco, de Pablo Durán, claro, pode tirar pases que dá, porque é un rival que che deixa moito espacio na espalda, e é un rival que che deixa moitos metros e moito espacio tamén para xogar, non é un rival que quere dicir, pues, como pode ser o Español, ou que non, sabes, outros rivales que non che deixan xogar e que sí que non nos beneficia iso, pero claro, por iso digo que Fer, en plan, era máis para a segunda parte, ou iso. De todas maneiras, fixo un gran partido, pero non ten que ver unha cousa con outra. Eu penso que ás veces as ferramentas que se utilizan para gañarlle a un rival, aínda que moita xente non o entenda, hai xogadores que por as súas, por ser específicos de saber atacar os espacios ou iso, poden darche máis rendemento un certo partido e contra un equipo tan importante que outros que teóricamente son bastante mellores técnicamente, físicamente e demais, e non pasa nada. Quero dicir, hai que aceptar que, quero dicir, pois é iso. En plan, tú non podes meter un
un coche de Fórmula 1 a correr un rally porque che quedarán no medio de calquer Está lado claro, e atascado, está claro. e non podes meter un coche de rally a competir con Fórmula 1, vas quedar último. Entonces, cada cousa é para o que é. Hai unha cousa con esto, Mario, o tema de Fer López, que eu era, xa o comentei algunha vez, un dos máis non escépticos, pero sí que a superioridade que mostraba en primeira ref, como foi no de seu día o caso de Miguel Rodríguez, parecíame pouco factible que se traducira a primeira división, polo menos as primeiras de cambio. Bueno, sumado a cautela que lle empezou a dar minutos Claudio Giraldez e demais, parecía que era un pouco así, pero vendo o partido de hoxe de Fer López no Santiago Bernabéu, que eu non sei se isto é xa, é que escapa o meu entendemento como funcionan estes rapaces. Non sei se é unha motivación extra ou se deberían estar máis acojonados ou como funciona esta xente. Pero obviamente a cabeza é importantísima, porque decir, un rapaz tan novo que vaya a un Bernabéu e faiga isto, o sea, a cabeza é importante, pero bueno, é que senta Iago Aspas no Bernabéu, é que son moitas cousas, son moitas cousas. Sí, é que non sinte presión algunha, porque el é un rapaz tan talentoso que ten unha autoconfianza espectacular, o sea, un rapaz que ves que se atreve a regatear o mellor defensor do equipo rival e non lle pesa nada. O tema, porque eu vexo ou tiña moitas máis esperanzas, por exemplo, en Fer que por exemplo, en Miguel, pois porque Miguel comparten en canto a parecidos o tema de que son dous xogadores con un físico prodigioso, o sea, son dous xogadores que teñen un físico moi bo. A diferencia é que a toma de decisións e a técnica, Fer está a un nivel moito máis alto para min. Entonces, claro, Fer irrumpe porque, quer decir, é un xogador tan completo que quer decir, non fai falta ver moito para darse conta de que é un talentazo, o sea, que é un talento que incluso pode ser a nivel mundial, o sea, non estamos falando dun rapaz que vai a salir ben, quer decir, como pode ser pois, quer decir, Damián ou Álvarez ou por aí, que son os rapaces con un talento descomunal, pero quer decir, este ten un punto máis, porque ten ese físico que marca esas diferencias a maiores. Aí está. Pues claro. Quizás eu lle boto de menos ese puntiño de velocidade, que sí que era quizás o non pode ter todo. O punto a destacar de Miguel Rodríguez, pero que claro, non só é regatear o Fran García de turno, é, como estamos vendo no mapa de calor, convertirse un pouco nun todocampista, saber convivir incluso co propio Iago Aspas. É moito traballo. E ademais tapar a Vinicius aí atrás, que moitas veces agradeceron seguramente os defensas do Celta, tanto Javi como Carreira, a presencia de Fer López, sendo moitas veces Alfon o que quedaba un pouco máis descolgado na parte de arriba. Polo tanto, eu con este rapaz volvo a non sei, a quitarme o sombreiro porque humilde, escapa o meu entendemento. Como funciona. Humilde e comprometido no campo. É dicir, non sei como é fora da cancha, porque eso a nós escapa se nos da vida persoal de cada xogador, porque eso non podemos ver, pero no campo é que xa desde o primeiro día, o sea, entra e ves como se come os rivais, como vai a presionar, vai con todo. Precisamente, quizáis pecaba máis diso ao principio, que había moitas entradas a destempo que facía, que levou cartóns amarelos moi parvos porque non medía ben os tempos para chegar ben a presión ou para meter un pé aí ou eso. E faltaballe un pouco ese, parecía unha cabriña tola, pero co paso da xornada está se vendo, claro, obviamente a experiencia, os partidos, pois vanche dando táboas para que podes facer mellor ese traballo, pero desde logo que o esforzo para ele é innegociable. Eu estou encantadísimo nese aspecto con el tamén. Bueno, por seguir un pouco co tema do partido, Mario, o Madrid meteu 3 golazos, as cousas como son. Non sei se rescatas algunha responsabilidade celeste nalgún deles ou simplemente o que che toca cando chegas a un escenario como este e hai certa inspiración. Mira, eu, sobre todo con equipos como este, porque quero dicir, cando xa son, non sei, equipos de outra maneira que che tocan o balón moi ben e che van generando espacios e ao final pois é máis acerto deles que noso, pois eso, pero xa é que o Madrid, aparte de tocar rápido ben o balón, porque quer dicir,
fan así de tal, ten a versatilidade de que che fai unhas contras Aí está. que son matadoras e con dous velocistas, porque quero dicir, tanto Vinicius como Mbappé é unha puta burrada as velocidades puntas que alcanzan e todo. Entón, o ser un equipo como o Celta, no que vas a presionar nun bloque medio alto a un equipo como o Madrid, exposte moito a que che poidan pasar estas cousas. Pero tes que arriscar, o sea, eu doulle por ben feito neste aspecto a Giraldez, porque digo, se Home, queres intentar sacar puntos do Bernabéu, tes que arriscar. E tes que arriscar e tes que intentar presión e tal. E tes que ter, ademais de arriscar, ter a sorte de que cando che cheguen esas 3 veces que chegan máis ou menos de tal, pois que non esteñan acertados como estiveron. Pero que lle vas a decir o gol que marca Mbappé, que tira cruzado caéndose. que ali case a escuadra, caéndose, que lle faz? O sea, aplaudes, porque hasta nin lle deixou demasiado espacio para tirar, porque o tipo viña tan forzado que nunha situación de velocidade de carreira o máis normal é que non poida tirar en tan boas condicións. Penso que estaba ben, quero dicir, que non estaba mal defendido, non é que estuvera perfecto, obviamente, pero quero dicir, eu penso que das ocasións tampouco poido decir que lle bote a culpa a ninguén, que quizáis, por exemplo, que foi, xa non sei, foi o terceiro, sí, creo que foi o terceiro, que igual para min Guaita pode facer algo máis. Pois sí, igual pode facer algo máis, pero é que xa, Pero quero dicir, son non é moi situacións, exigible. Non é moi exigible. A claro, realidade é claro, que... son situacións que non, que quero dicir, que non, que quero dicir, que si entra tampouco quero dicir que seña culpa Sí. de Guaita, porque non o é. Non o é. Entonces quero dicir, para min son 3 goles dos que o Madrid está acertado, non hai Sí. máis. Sí. Eu non lle daría moitas voltas, vamos, e menos No, con un penso que equipo neste como o caso Madrid. non ten moita máis volta que darlle, pero sí é certo que volve a decirse por detalles. Tamén é certo que despois hai un 4-2 que se durme, non sei quen é, si é Bellingham aparece Pablo Durán por detrás e rouba o balón, algún mau tamén de Mbappé que atira por arriba. Bueno, pois esas cousas que quizáis... Xa, pero ese man a man, claro, quero dicir, é o que digo, que hai un fallo porque deixan botar o balón, non van a por el, e ao final o bote facilita encima a velocidade desos xogadores, tanto Mbappé como Vinicius, que iban os dous ás espaldas, e chegaron, quero dicir, son moito máis rápidos que os nosos defensas, son as bestias. Entonces, o que quero dicir é que xa, pero é que son milésimas de segundo no que o Madrid atácache nunha contra que sabe que esos dous tíos chegan case a calquer balón. Entonces, non estás acostumbrado a que un equipo che ataque desa maneira e con esa agresividade. Que tes que intentar paralo, claro, pero non é o mismo paralo o Madrid con semejantes xogadores que estamos falando, dous xogadores que están no top 10 mundial, probablemente, que parar a Tierno Barri e a outro día co 3-0, que é así, o sea, É así, é así, é así. entonces quero dicir, sí, que se pode algunha cousa e ao mellor houbeses evitado, xa, pero entonces Pero sería hasta que que punto, fixemos, xa. claro, fixemos un partidazo e sacamos 3 puntos ou un e fixemos o mellor partido da temporada, claro, pero que facer o mellor partido da temporada non está sempre nas túas mans, quero dicir. Pablo Arcos aquí en Twitch coméntanos: eu creo que no gol de Mbappé, entendo que o primeiro, Joel Lago recúa demais, ten que atacar o balón e aínda que non lle deixa moito espazo para tirar, é Mbappé e pode xa meter. Mira, Claro, é que aí está o tema. Eu son Joel Lago e Aí está o tema. veño correndo 30 metros con Mbappé diante e eu que sei, tío, eu que sei. É o tema, que estou de acordo, estou super de acordo co comentario, quero dicir, seguramente podía haber feito un pouco mellor esa defensa, pero inda así, inda facendo mellor a defensa, inda así non sei se marcaría, claro, porque é Mbappé, que non é o que che digo, non é tal. Ou quero dicir, ou se é contra, imagínate, que é un partido pues, contra o Valladolid mismo, pero imagínate un Raúl Moro que chega en carreira e tal, e al final, no último metro, pégalle e pona na escuadra. Sí. Que lle faz? Que lle faz? O sea, quero dicir, defendíchelo mal? No. Defendíchelo ben? Sí. Defendíchelo perfecto? Non. Pero quero dicir, claro, o tema é que se chapón ali, pois non lle podes facer. Mira que nos comenta por aquí Rubén Santal. Ningún dos goles son culpa de Guaita. No terceiro un pouco sí, pero non vos dá impresión de que tirase por compromiso, sen intención de chegar ao balón. Non sei, ao mellor son eu, jajaja. Bueno, o tema Guaita penso que xa está un pouco sí, debatido no día de hoxe. Creo que é eso, que quizáis hoxe outros partidos sí que se lle pode dar máis caña. Sí, correcto. Hoxe un pouco a confirmación da tempada
de que non tes un porteiro que o terceiro gol saque unha perna ou achique ou no primeiro gol anticipe, non sei. Está para parar as xustas tirando polo baixo. E iso nun equipo que está sétimo na táboa, pois fai que, inda que non saia na foto, cante un pouco, porque, xa digo, non é o Vicente Guaita do Real Madrid 3 Celta 2, o Vicente Guaita da xornada 34 ou 35 que creo Claro. que vamos. Polo tanto, o debate eu penso que pode estar un pouco máis por aí, que non está á altura do bo facer que está tendo o equipo. Non que sexa un mal porteiro, ni que sea un Correcto. É o que cantante, ni que... falábamos. Para mí é un porteiro correcto para a primeira división. Un porteiro correcto. Que pasa? Pois que, claro, se queres aspirar a Non Europa, luce, non luce. se queres aí tal, pues necesitas un porteiro que che dé un pelín máis. O Aí sea, está. que non hai máis. Un escalón máis. Pero un pelín, O sea, realmente Sí, cun pelín sí. o Celta non sei cuántos Eu, puntos eu, tería a ver, hoxe. eu estou convencido que si desde o principio de tempada non houvese tido esos problemas físicos, igual houvese acabado e houvese tido unha temporada bastante máis brillante, houvese acabado con máis confianza, con Pode menos ser. críticas, menos dudas, menos tal, sería outro Guaita. Eu penso que sí. E o que pasa é que, bueno, pues, as lesións lastran os xogadores. Mira, Yago, o sea, está claro que Yago durante a lesión, ahora xa volve a estar a un nivel. Sale, xa se lle ve fresco, xa se lle ve con actitude, xa se ve que se move de outra maneira. Pero Yago, a lesión de Yago, houve partidos que saía e vías que estaba falto de ritmo, que non acaba de estar cómodo, que, quero dicir, obviamente, a esas edades unha lesión é moito máis importante, determinante, temos que entender iso. O sea, quero dicir, siguen sendo grandísimos xogadores, pero que, claro, o rendemento físico marcos, o sea, lastroos moito. Aí está. Sí. Bueno, estamos no 48. Mbappé marca o 3-0 e penso que Xorxe Paz volve a por un pouco de cordura aquí nos comentarios. O Madrid está moi mal, pero eran Courtois, Mbappé, Vinicius, Bellingham, Güler, Tchouaméni, dos mellores do mundo diante de 7 canteiráns coas súas limitacións. Pois eu Correcto, penso que é o resumo dos primeiros 50 minutos correcto. do Celta. Vámonos agora, Mario, ao minuto 54. Hugo Álvarez e Ilais Moriba por Sergio Carreira e Fran Beltrán. Moi frouxo partido de Hugo Álvarez de novo, hai que decirlo. Bueno, pero era necesario unha entrada de alguén como Hugo Álvarez para darlle un relevo, porque realmente en ataque estábamos perdendo moito porque Sergio leva unha temporada impoluta, é a primeira vez que fai un partido malo, porque é así, pero quero dicir, para min Carreira, o sea, saco o sombreiro sempre, intentouno, foi de cara, quero dicir, o sacrificio a nivel defensivo e todo sigue sendo un rapaz super implicado, que non se pode dicir nada, pero non tivo o seu día, xa está. Entonces, eu penso que a entrada do Hugo Álvarez era máis que necesaria, a pesar de que non lle seisen tampouco demasiadas cousas, pero... Que, con todo isto, posiblemente sexa un dos peores partidos de Sergio Carreira co Celta nesta tempada, e non estamos falando nada de Vinicius aquí hasta hora da noite, que tamén é unha cousa Correcto. que hai que Correcto. Pero a realidade é que polo menos esa entrada de Ilais Moriba eu penso que xa no 45 como pronto para min é pedía algo así. É determinante. Para min é o xogador un pouco máis determinante que lle dá un cambio, bueno, a ver, despois de Yago, porque Yago entrou e cambiou o partido totalmente. Pero refírome que digamos que lle deu, o sea, Ilais deulle esa cara competitiva xa ao Celta. Quero dicir, esa entrada deulle esa frescura, ese medio campo, ese correr, ese tal, digamos que lle imprimeu outra marcha e que cando entrou Yago, pois xa se acabou de reventar o fortín madridista que estaba aí atrás, pois cómodo. Entonces entrou Yago e xa acabou, digamos, de dinamitar, pero para min gran parte dese traballo ou gran parte dese mérito é de Ilais Moriba. O de Ilais eu non sei como vai acabar en tema contractual, pero si falamos deses escalonciños como falábamos con Guaita, creo que Ilais está perfectamente na onda dun equipo que quere crecer, dun clube que quere crecer como é o Celta. Non vou decir ni moito menos asentarse en competicións europeas, pero sí pelexalas. Porque estamos vendo un gran Celta con xogadores que levan 4 días en primeira e que cando en vez de 4 leven 8, esperemos que o seu crecemento lógicamente vaya a mellor.
Ilai Moriba creo que a todas luces, con altos e baixos que xa amosou nesta tempada, creo que xa quedou máis que demostrado o seu compromiso, que era quizáis Mm. a gran incógnita Sí, dun xogador como Ilais neste momento da súa carreira. E a partir de aí eu non sei cual pode ser o encaixe, xa digo, dependendo do compañeiro do centrocampo, do rival, etc. Pero é un xogador pa un Eurocelta. Pa un Eurocelta. mm, Veremos que tal se porta o físico con el neste tramo final de tempada, pero creo que está chamado a ser importante e quizá definitivo tamén en transicións, en pegarlle desde fora, en meter algún goliño, que quizáis é algo que non sei se é un debe que ten, pero sí que é algo do cual quedou bastante preto en varios momentos da tempada. E hoxe, como dis Mario, volveu ser para min totalmente diferencial. sí, sí, sí. Eu penso que Ilais ten que ser unha das apostas do ano que ven. O sea, un rapaz que se este ano o fixo ben, normalmente os segundos anos de cada xogador sempre son mellores, non? Cando xa tes esa confianza, xa estás sobradamente co equipo e todo iso, eu penso que o Celta debería de apostar por el e pagar, creo que hai unha opción de compra aí, non sei, falábase 4 millóns e pico, ou 5, unha cousa así, que sería, para min, Un un regalo, regalo. un regalo, Un regalo. un regalo. Entonces, o único problema que se pode ver é que ten unha ficha descomunal. Entonces, quizás pode ser o máis renqueante ou que nos pode dar máis problemas nese aspecto, pero Ilais, aparte por características... Ui, que pasou aí? Gol! Luis 2109 se ha hecho miembro. Bienvenido a Luis 2109 celebrates 18 months of membership. Muy bien. Hay que hacer una colecta para likes y una oración para que el Iago levante un título 2 puntos guión. Grande, Luis. Ahí está Luis, qué fenómeno, Luis. Oye, Grande, Luis. Luis, que hai que decir dúas cousas. 18 meses de miembro celtarra, o sea, 18 meses desde Perú, pagando a máis cara, ollo que Luis cotiza. Luis cotiza. Xa pudo parir 2 nenos no tempo que leva aquí de miembro. E non só iso, sino que a súa membresía número 18 inicia unha colecta para quedarnos con Ilais. Vamos fichar a Ilais gracias á membresía do canal. Que te parece isto, Mario? Que acto de amor ao Celta máis grande hai que fichar un tipo como Ilais con membresías? Maravilloso, o sea, vamos. Teríamos que poñerlle unha chapa ou algo aí, en plan... Ou unha estatua de Iago, a ver se conmemorativa. A Luis por a súa primeira por estas donacións. Pero eu digo, unha estatua de Iago e ao lado, ainda que fora un pouco máis pequeno, unha de Luis. O cual ainda non lle coñecemos a cara, Pasou algunha vez por aquí, pero... Como os pepinillos, non? Que ahora xa sabemos aí. Ahora xa sabemos que pasa co pepinillo, Atención, atención. Xa comentamos algo no último partido. A Luis non o coñecimos, lógicamente. Non o coñecimos, o bo de Luis, porque quédanos un pouco máis longe. Pero eu coñecín a Rouchi e a Rick Pepinillo, Casi o coñece Mario, pero a vergonza de Rick Pepinillo e polo que me comentou Rouchi, tampouco casi coñezo eu, Un tío de poucas palabras, Rick Pepinillo, que non tiña moitas tal de vamos decirlle algo, vamos saludar, vamos tal. Nin na primeira a vergoña aí ou tal. Non sei. Un tío alto e guapo como a ti, joder, claro, normal. É normal, tes razón, eu entendo. Bueno, grande Luis, grande Rick, grande Rouchi. E grande Mario Seijas, sí, señor. Grande Mario Seijas. Aquí está o tío, Pouco fallaches este ano. Gañando, perdendo, empatando. Pouquiño, sí. Moi pouco. Aí estamos, sí, señor. Bueno, gústame moito. Aquí hai unha gran comunidade, xente moi maja. Contigo tamén estou a gusto, ainda que ás veces me toque o carallo e che teño que dicir algunha barbaridade. Pero todo ben. Por no meu sitio. Claro. Despois, claro, obviamente, quer dicir, o resto de compañeiros bandera, porque Alex un cachiño de pan, boa xente. E bueno, Antón nada que decir, Antón espectacular. Antón é a ver se cazamos Antón. A ver se ainda cazamos Antón un ratiño. Antón é un gentleman de estos de... En plan, dices tú, como te imaginas chegando a Antón a calquer lado? En smoking. Sí, en plan, elegante, sempre. Un tío elegante. Espero que veña así a miña boda.
E que fale incluso, que seguro que ten en inglés. Home, a ver, facilidade de palabra e vocabulario ten de sobres, o sea, Sí, señor. Sí, señor. maravilloso. Eu polo menos a min é unha destas persoas que cando empecé a antes de colaborar aquí con ele e todo, que eu xa o coñecía polas redes e pola taberna e todo isto, pola taberna, Dios mío, se me vai agora como se nota que O estamos bar de descanso. celeste. Polo Bar Celeste, Dios mío, a taberna tamén lle mandamos un saúdo, pero polo Bar Celeste, bar, taberna, sabes que eso xa, en plan, aquí a xente aproveita todo a base de alcohol, Sí, isto señor, sí, manda señor. carallo. Pero digo, pois nada, co tema do Bar Celeste e todo iso, yo coñecía, era unha das persoas que me gustaba escoitar falar pola forma en que o fai, quer dicir, polo ben que cuida o vocabulario, polo ben que fala, polo respeto, pola tonalidade, quer dicir, é unha persoa que é verdad que fala moi ben, un gran comunicador, sí, señor. Estou pensando, Mario, que quizáis esta can le falte un pouco de aura, porque ao final o nome é o que puxen eu hai 6 anos, ou 10, non sei quanto creí esta canle. Que nome tería esta canle de ser iniciada de cero por un podcast comunitario? Pois non sei, Sabe boa Dios, pregunta, sabe Dios. boa pregunta, Habría que pensarlo. Ou boa pregunta. por algo ao lado, non sei. Furancho Celeste, claro, mil tanto e Furanche tirando por todas as posibilidades alcohólicas que existen sin ser taberna e bar. Que bo, Sí, señor. que Ahí grande, está, militante, ahí está. que grande. Ya está. Furancho Celeste. Ya está, Buah, debate tremendo, pechado. Debate pechado. Furancho celeste. Ay, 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 ay. Madre mía. Ni máis ni menos. Bueno. Non sei se está de Furancho, pero estou vendo aquí máis alá do gol de Javi Rodríguez, que bueno, penso que non sei se podemos destacar pillería ou bo pé de Javi Rodríguez no gol ou que tal. O tipo xa leva caladiño uns cuantos goles máis A lo tonto, máis algún sí, que sí, lle leva... anularan por fora de xogo en balaídos, recordo. Correcto, correcto. Pero señor Mendigueiro, Señor Fendigueira. Buenísimo. pero como Por que favor, seguide sacando nombres porque esto Vaya, está sendo o mellor do aí programa. está, O sea, aí está, necesitamos nomes para porlle aquí. hostia, está sendo o mellor porque en plan, entre Furancho Celeste e Señor Mendigueiro, o siguiente xa ten que ser Inda que terceiro, sea, xa ten que ir oye, o boom. señor Pablo guión non sei que, pómolle así. Pizarritas é algo así, Pizarritas guión Miguel Quintana Alarcón, creo. Pois así. Furancho Celeste guión señor Pablo ou guión señor Mendigueiro. Bueno, estou vendo aquí, Mario, minuto 75 entra Iago Aspas, minuto 76 asistencia de Iago Aspas. Eu non sei se é o que nos queda del, si é moito esperar isto ou é pouco. Eu inclínome un pouco máis polo segundo. O sea, eu creo que vimos hoxe, é certo que Iago non está para xogar 90 minutos facendo partidos de presión todos os partidos, pero creo que non está para 15. Penso que está para algo máis. Sí. Eu sigo pensando, claro, quero decir, a ver, despois, claro, cando xoga Iago, a mellor non ten un bon partido porque estivo pillando ritmo, queixámonos porque non mete a Bueno. Fer López. Quero dicir, penso que non, o meu xuizo, penso que Giraldez está sendo correcto con tal e como leva os minutos, porque eu creo que ya agora acaba de salir, está nun bon momento e tal, e agora que sí que está lanzado, quer dicir, é moi probable que o próximo partido poida arrancar de inicio. É moi probable. Quer dicir, eu espero e creo que Iago teña un ano máis no Celta e que siga marcando un pouco esas diferencias en certos minutos. Que pasa? Pois que creo que, obviamente, pois precisamente, como os partidos son a 90 minutos, normalmente son bastante físicos, e os partidos de Claudio córrese moito. Eu penso que somos o clube ou estamos entre o top 3 dos equipos que máis están correndo na liga a hora de presionar, a hora de facer. E obviamente, pois, non é un traballo bonito para Iago, nin é un traballo que lle veña ben, coa idade que ten e coas lesións e con todo. Entón, penso que se Iago se habitúa mentalmente a un rol de saber entrar, digamos, de revulsivo, pero con bastantes minutos,
Iago podes seguir marcando as diferencias seguro sí ou sí. E xa non iso, nalgún partido no que de verdade poidas prever que o partido non vai ser tan físico ou que se pode ou que podes meter a Iago, pois quer decir, Iago de inicio tamén pode seguir dando moito. Pero o tema de que creo que os partidos que plantexa Claudio nas primeiras metades son de moito desgaste físico e por iso, por exemplo, Borja sempre fai uns partidos determinantes nese aspecto, que se pelea moito cos dianteiros, que desgasta moito e que corre, que pa aquí e pa lá, quer dizer, un xogador que nos aporta moito nese aspecto. E por iso creo que Iago non é un xogador ahora que mereza ter que estar correndo, desgastarse tanto para despois, Sí, sí, claro, sí. na Pero- segunda parte, pues, cando hai espacios, despois entra alguén, como non se vai lucir? Quer dicir, por iso Williot normalmente de revulsivo sempre dá un plus máis, porque Williot, polas características que ten, con espacios é un cuchillo, é mortífero, pero sin espacios xo vimos moitas veces que sae e non está a funcionar. Claro, depende, se xogas contra un equipo que sí, de inicio che deixa moitos espacios, pois si Willy pode xogar de inicio, pero se non, pois xa o Pero vexo máis complicado. co tema E o tema Iago de é e o tema de que Iago non sei, non sei. entra con espacios e faiche maravillas, o Se eu sea, que estou está de claro. acordo con todo o que dis, pero hai un matiz que é que o Bernabéu e que é que hai 7 canteiráns. Por eso eu Uh -huh. pensaba que igual este partido, o sea, se hai un partido para Iago é hoxe este Eu pensei escenario. que si, eu tamén pensei que iba a sair titular, sinceramente, pero Non sei. A ver, o da titularidade, pois bueno, o estado físico solo seguramente o coñecerán el e Claudio mellor que ninguén, claro, pero a cousa é que non está para entrar no 75. O sea, no. non podía entrar Neso Iago estamos de acordo. no 60. Nos Non, 60, non, sí, non, claro, estou de acordo. Estou bueno, de acordo, eu penso que Iago sí que ten, quero dicir, tamén que entendo que ao mellor digas, saque no 75, igual non o vía tan claro, quero dicir, con un 3-0, con un partido que estaba como estaba, indo tan costa arriba, igual non o queres desgastar para que che chegue fresco ao partido do Sevilla, porque é non un o sei. partido na casa, que tes que ganar, que tes que ter xente con cabeciña para saber xogarlle, etcétera. Pues igual pode ser que Claudio queira reservar para que non se desgaste moito, non se lesione, non iso e che aporte o seguinte partido. Entonces, faltannos moitos datos, sempre Sempre, nosotros aquí sempre. falamos e ao final faltanos tantos datos nestos contextos que é difícil adiviñar un pouco. Estaba ben que tuéramos aquí a Claudio contándonos algunha cousa que lle preguntáramos, pero Algún día a ver, temos aquí a xa que lo dijera. O día que marche o Celta, que esperemos que sexa moi tarde, entonces igual aparece por aquí. Mentras tanto, pareceme a min que vai estar a cousa jodida. Primeiro con ese pase e despois con ese tacón que non acaba de aproveitar Pablo Durán por moi pouquiño. Pero é que pudo remontar casi el solo partido. A realidade é esa. Non sei se estamos un pouco menospreciando os desmarques de Durán, o propio gol de Willo Svedberg, pero que eu penso que foi Iago e Iago. A cousa é a ver, esa. está claro que tanto Pablo como Williot, a hora de desmarcarse eso, son xente moi traballadora e son xente moi, quer decir, nos aspectos ofensivos, porque Williot igual no defensivo chegalle moito, igual os conceptos tácticos ou iso, Pablo si é de outra maneira, pero quer decir, está claro que esa característica teña nos dous, o que pasa é que tes que ter un xogador que teña a capacidade de poñerlle un balón ali. Aí Entón, está. quer decir, tanto Fer como Ese non Iago, é Fran Beltrán, por exemplo. claro, tanto Fer como Iago si o teñen, pero despois hai outros xogadores pois que non o teñen. Eu, a Ilais gústame moito, pero non o vexo nese rol de meter ese pase filtrado que o deixe solo a Durán ou tal, non o vexo. Ou si yo vexo, por exemplo, a Sotelo, pero bueno, quer dicir, igual Sotelo tamén é un xogador que necesita ter un pouco máis o balón nos pés e tamén bastantes espacios para poder destacar. Entón, dependendo dependendo do partido, do rol, da situación, é que son moitas cousas. Do que quero dicir, por exemplo, a min Sotelo hoxe non me gustou, pero tamén porque creo que xa van 2 partidos que lles dá as mesmas horas Giraldez
e non funciona nese rol, porque está xogando prácticamente de media punta, adiántase moito, e costalle moito girarse ou tal, e cando é un xogador que precisamente desde máis atrás el ten unha facilidade de pase e de golpeo de desplazamiento, de golpeo do balón e de todo, que é espectacular. Entón, tes que favorecer pois precisamente esas cualidades que ten para que o faigan ben. Entón, por exemplo, Yago, Fer, a hora de dar os últimos pases, métense entre liñas e fano dunha maneira espectacular. Bueno, o de Yago hoxe foi descomunal. Bueno, a xogada que estás poñendo xa me está doendo. É que me están doendo os ollos, macho. Que barbaridade. É que ata hai mala sorte porque fai o efecto, pégalle É que fai hasta o no efecto, giro da pelota de e mala quédase. sorte. E yo me cago en mi É madre, que non podía sair increíble. cara adiante un pouco e impulsada. Que é un puto metro, Increíble, macho, Ah. increíble. Tú mira de que gol estaríamos falando a esta hora da noite. Claro, e tú mira o En minuto 2 que é, minutos, en 2 minutos. Que mira o entramos minuto que é, 75. mira o resultado, mira. Que rabia, macho, que rabia. Alex Celta debuta esta noite nos comentarios cun contundente Guaita para menos que un busero apurado. O señor Alex Celta que non está moi de acordo coa xestión do Vitrasa e tampouco ca actuación do señor Vicente Guaita no día de hoxe. A don Paco. Militante que Z que creo que se queixa ou que simplemente destaca que falemos un pouco de Beltrán. Beltrán, pero a ver, non se está dando pau ningún. Estamos dicindo que Beltrán non ten esa capacidade de último pase aí perfecto e tal. Beltrán ten outras capacidades. Abarca moito campo, rouba balóns, distribuye. Claro, ten algúns debes, pois, por exemplo, na circulación de balón. Na circulación de balón é máis lento, pero que para min Beltrán é un xogador fundamental. Nada máis, o sea, non hai moito máis que dar. E aquí paus que íbamos a dar a Beltrán paus, non, home, non. Bueno, o día que xoga mal, dáselle, pero ben. Según o día. Para mí non xogou mal. Hoxe fixe un partido. Eu creo que foi bastante correcto. máis destacado pa mal o partido de Sotelo que de Fran Beltrán. Sí, por sí, claro. Pero bueno, claro. E seguimos aí que espiniña de Damián, 0 minutos hoxe, Damián. A min mira que é un xogador que mira que me gusta, Mira que me gusta, pero non sei, igual por características, por cousas, Claudio ve que necesita outra xente e utiliza as ferramentas que el ve oportunas. Pero aí non Pero tanto, para min, eu recordo un bo partido de Damián no Metropolitano e hoxe no Bernabéu, pois quizás era un escenario no cual Damián non se ten por que amilanar, nem moito menos. Pero é que a min Damián non me sobra ningún partido. Ese é o tema. Igual se xogara os minutos que xogan outros e llevéramos algunha outra carencia, pois igual nos sobraba un pouco máis, pero como aínda polo menos non ya vimos, e xa ten xogado certos partidos co Celta, bueno, pois non sei, en fin. Algún día penso que igual se saberá un pouco máis claro o que está pasando con Damián, ou simplemente fútbol andando, e perfiles este me gusta máis, este me gusta menos, non o sei, pero bueno, non sei como vai a enquisa, pero penso que agora mesmo ese 3% de xente que votou que hai que reforzar o centro do campo, pois igual sería un 1% se Damián xogara máis. É que claro, pensei que isto iba a estar máis parcial, pero a realidade é que en YouTube, con 38 votos agora mesmo, podedes seguir votando. Que posición reforzaríais con máis urgencia? 3% delantera, 3% centro del campo, 5% defensa, 89% portería. Bueno, creo que a xente ten claro que a portería é fundamental para sacar algún puntiño máis. Está claro. Non decimos nós, É a xente que está aquí votando, que pode seguir votando, que fala, debate, elixe democráticamente, amosa o seu sentir. Bueno, Rubén Blanco pon por aí que, bueno, cada un saco a súa historia. Non sei que detalle estará indo a Rubén Blanco. Creo que non moi ben. Bueno, vote por Rubén Blanco. Porque, a ver, suplente basicamente porque Rulli é o titular e fixe un temporadón. O sea, creo que foi o mellor porteiro da Liga Francesa este ano.
Vou no ver ahora mismo. Fai tempo que non falamos, pero era un bo tipo. Sí, señor. Sí, señor. Entonces, eu que sei, cando tes un tipo por diante, a ver, Rulli é bon. Rubén Blanco, Olympique de Marsella. ¿Eh? Ah, que está lesionado ou que? Pero que me pon que non debutou esta tempada, que non xoga desde o 3 de agosto. Pois, eu que sei. Irá a setas ou algo, eu que sei. Como? Plantilla. Rulli 31 partidos e xa está. E os outros porteros non xogan. Pois a ver aí. Non sabía eu eso, Non sabía eu eso. Bueno, eu que sei. Eu que sei, amigos, eu que sei. Tamén o Marsella non se clasificou nin para Europa nin para nada, non? Sí. A ver. Digo, agora sí que está clasificado, pero este ano non xogou. Non, este ano creo que non competicións xogou europeas. nada. Creo que non xogou nada. Entonces, claro, aí seguramente pues non meterían a xogar a ningún porteiro ni nada eso. Nin rotarían na portería, vamos. Rubén se lesionó de un tobillo en verano y hasta ahora. Ahí está. Xorxe Paz sempre traendo o dato Pues fresco. mira. Pues mira. Grande Xorxe Paz, home. Xorxe Paz. Ben podía pasarse hoxe Xorxe Paz. Sí, señor. Un crack. É por non romperlle a cabeza a xente. A ti, como xa teño máis que rota, pois digo, va, unha máis, unha menos. Non se enfadará porque teña aquí hasta unha da mañá dicindo tonterías. Un día sí, outro tamén, pero bueno. A confianza da asco, Paulino. Da asco. Que barbaridade. O tío este entrou aquí unha noite e non sabía que estaba firmando un contrato de por vida vitalicio. de estar aquí polo civil ou polo criminal. Como decían antes por aquí, había que porlle a Javi Rodríguez unha cláusula de 200 millóns. Pois aí está. Mario Seijas ten penalización de 200 millóns cada vez que falla. Non sei se nos queda algo no tinteiro por falar. Queres falar de Alfon e da situación Alfon? A ver, penso que agora é cando temos que ser máis cabales, tampouco nin para ben nin para mal. O sea, que é un xogador que nos aportaría, que podría renovarse, sí, que ao mellor as súas exigencias económicas vanse máis arriba do que ao mellor pode, pois tamén pode ser. O que quero dicir é que, pois, se o Celta toma esas decisións, e a verdade é que sí que veñen xogadores detrás, pois como Angelito Arcos, como Óscar Marcos, como hai un montón de xogadores que poden pelexar ese posto no futuro e non, supoño que non queren gastar aí un diñeral ou queren ter fichas demasiado altas, pois consideran que o mellor a Alfon non se debe pagar iso, pois non o sei, quero dicir, pero tampouco para mí sería un drama que Alfon se acabase indo, nin creo que tampouco, quero dicir, se o renovan seña un problema. Entonces é un pouco, pois que non sei, depende da planificación deportiva, depende de moitas cousas. A mí non me sobra, pero bueno, ahora estamos a ver que sí, tuvo un pico e un momento de forma no que era o mellor atacante do Celta e foi nesos 4 partidos o mellor atacante do Celta, pero ahora volveu un pouco o rendemento pois precisamente a esos momentos pois como a maioría da temporada, que sí que sigue aportando, que é un xogador que aporta e que é moi vertical, ten bon regate e iso, pero que tampouco hai que bloquear por pagarlle cartos, en plan, a ver se vamos aprendendo que o que non podemos ser aquí unhas hermanitas a caridades, pois fichar un tipo que ao mellor ni che fai falla para despois ter que andar buscándolle saída, pois como pode ser Carlos Pérez ou como pode ser Unai Núñez ou xente así que ao final, pois despois dependendo do que faigas de si cambias de entrenador, de mil historias, pois pode che aportar un no. Como vai o fútbol de rápido, En un mes estamos falando dunha cousa chorando aquí e noutra parece que xa nos dá absolutamente igual por 3 partidos bons ou 3 partidos malos. Bueno, penso que quizás ser un pouco cabal que toca máis os que pagan que nos a nós que xogamos co diñeiro de outros e quizás por aí se vai entendendo. Pero bueno, a Pauseco nos pide por favor que, bueno, por favor non, exíxenos que falemos de Fortuna. Despois do 3-0 ese Osasuna promesas. Pois mira, vou a tocar un tema relacionado máis co primeiro equipo. A mí non me gustaron nada as declaracións de Fran Beltrán,
Ahora supoño que Militante vai cuello, pero quero dicir, a min non é un xogador que me sobre. Tamén quero dicir, creo que ten unha ficha bastante considerable e que o rendemento del tampouco é como para o mellor ser tan importante en ficha como está sendo. Se renova chega a bo acordo co Celta porque, oye, hai unha rebaixa salarial ou querese quedar aquí por moitos anos, todo iso é fenomenal. Para min é un xogador que nos aporta moito, é un xogador que lle teño cariño. Agora que hai que pensar, e digo e así, que no Fortuna hai xente como Burcio, hai xente como hoxe Miguel Román. Miguel Román a mí me parece un xogadorazo. Que non Podría está, estar no primeiro equipo, é raro, é un caso extraño. pero quero dicir, podría estar no primeiro equipo. Penso que se non está é por ahora mismo polo overbooking que hai de xente no medio campo, que estamos máis que cubertos, que non houbo lesións de ningún que houvese de tal, pero estou seguro de que se non Miguel Román teria algunha oportunidade seguro. A mí me parece un xogador que sí que pode dar un salto ao primeiro equipo. E hoxe demostrou que é un xogador pues, que tamén incluso pode anotar e que pode dar paso pronto a cousas maiores. Quero dicir, despois é que te paras a pensar en todas as posicións de xogadores interesantes. É o que falábamos, Manu Fernández é un xogador que a min dame pena que non se ainda non se renovase, que creo que é o que digo, en plan, pues, Jailson sí que me gusta, pero quero dicir, pola mesma ficha ou menos, pues podes ter a Manu Fernández no equipo, con creo que ten 22 Manu, non estou seguro, pero quero dicir, con un rapaz que é novo, que che dá a mesma saída de balón, que che dá as mesmas, probablemente un rendemento o mesmo ou moi parecido. Quero dicir, tes moitos xogadores aproveitables e que creo que non é drama que algúns xogadores se poidan ir do primeiro equipo e que seguimos contando con canteira para vindeiros anos, pues, porque precisamente se algo se fixo ben para min ao meu juicio é acelerar un pouco esos procesos de que rapaces como Antañón, como Burcio, como xente así, que veñan rápido a Angelito, que veñan rápido a Fortuna a empezar a xogar, a pillar experiencia, para despois poder subir ao primeiro equipo e poder ter plantexamento de futuro de decir hai que contar de verdad coa canteira, non se pode ser un postureo de que sí, club de canteira, pero despois a hora de verdad sacar para arriba, pois non, de feito está nos dando frutos e creo que pois é iso. Se algún xogador non está contento, non rinde ou tal, quer dicir, para o ano non é que só se vaya Jailson, Manquillo é un perfil que se vai a ir, pero bueno, teóricamente pois xa tes para esa posición, por exemplo, a Javi Rueda, ou incluso eu que quero decir que a non sei, quero dicir que en todas as posicións se pode facer este símil de que pode ser un xogador, pode ser Alfon, pero no igual, futuro, pues, igual ven un Óscar Marcos, Angelito poden empezar a participar no primeiro equipo e a empezar a rendir, non hai máis. Pero a cousa, eu creo que maquinaria vai ben cando falamos de que si se vai Alfon pode vir Óscar Marcos, por exemplo. Cuando hai un ano ou dous estamos dicindo que si se vai non sei quen pode vir Alfon. O sea, xa estamos na roda completa de entrar, salir, etc. Penso que non sería de extrañar que algún destes rapaces marchara tamén. O sea, si chega unha oferta que a Fer López parece que non, pero si a Javi Rodríguez lle chega unha oferta da Premier que lle paga un dineral, creo que hai que prepararse tamén para eso. Igual non neste brao, pero vai chegar un momento no que non vamos a... O sea, pinta moi ben, claro que pinta moi ben, pero reter a estos rapaces... Claro. Si os mareas como vemos que están mareando moitos, sobre todo no tema económico, cuidado, porque agora sí pinta moi ben, pero tamén despois hai que cuidalos a estos rapaces. Por eso mesmo. No, pero por eso mesmo creo que hai que facerlles contratos decentes. Non estou falando de que se lle paguen millonadas a ninguén. Estou falando de que se lle dé garantía de, en plan, tú vas a estar neste clube e vas a cobrar e vas a ter unha carreira profesional neste clube. E penso que eso, a maioría deles, despois, ao mellor, seguramente, co rendemento de algún, terás que renegocialo porque senón, obviamente, vanse querer ir para o outro lado ou que seña ou todo iso. Pero de primeiras, obviamente,
eu entendo Apostar. Apostar. por eso perfectamente entendo que Alfon tamén diga, pois se me ofrecen aquí X anos en Sevilla de tal, pois voume. Eu entendo. Cal é o tema? Pois que non podemos pagar a calquer precio calquer xogador. Non hai máis. O sea, é tan sencillo como iso. Entón, eu penso que hai moitos rapaces pois que se lle pode dar continuidade e donde non haya, pois se ficha, punto. Quero dicir, no dianteiro centro, exclusivamente, é un debe donde temos aí que non están saindo xogadoría igual. Pois fichar para esos dous sitios invertindo unha cantidade decente para xogadores que den rendemento inmediato e ademais se poden ser novos, pois mellor. Tamén, se é considerado, porque quer dicir, Marcos Alonso ahora mismo xa ten unha edade, vaiche rendir este ano, outros dous ou tal, pois sempre buscar, falábase da Azpilicueta, que podía ser e tal, pois ao mellor un xogador dese perfil tamén fichalo para que che dé esa estabilidade que axude a formar os Por rapaces, suposto. que che dé esas cousas, pero quer dicir, o resto hai que ser consecuente e hai que tirar de canteira, porque aparte estáse demostrando que o Fortuna compite, que hai rapaces que simplemente o que necesitan é minutos en categorías máis grandes para de verdad medrar a un gran nivel e poder de verdad dar o salto ao primeiro equipo. Porque o cambio do Fortuna ao primeiro equipo claro que é grande, pero o cambio de juveniles de División de Honor ao Fortuna tamén é grande, que nadie se engañe. Entonces, se hai xogadores que xa están rendindo nesa categoría e que van ir seguindo dando pasos, e vamos. Para min é fenomenal ter estas noticias, ver que o Fortuna está facendo isto. Cando aí atrás lle poñemos un pouco só ao cuello a Freddy, e hai que decir que as cousas para min se están facendo ben. A ver, todo isto, é certo que Freddy non é Claudio, nin quero penso dicir, que teñamos obviamente, aí o próximo Claudio, pero hai que darlle mérito. que Claudio, quero dicir, probablemente esteñamos diante do futuro mellor entrenador da nosa historia. Probablemente. Probablemente. Entonces, quero dicir, poñer xa empezar a facer comparativas para min non me... Porque, quero dicir, para min Freddy, mira que ao principio non me gustaba, nin o ano pasado, nin acaba de tal, pero cada vez estáme calando máis a boca. Bueno, o que está claro que os números están lle dando... Están avalando. E non só iso, tamén... cuidado co panorama que se atopa, porque non é o panorama que tiña Claudio, nin Correcto. menos. Creo que por seguir falando do tema do Fortuna, tamén podemos darlle certa... Bueno, podemos darlle razón, incluso, a certos estamentos do club que foron criticados cando se desechou un pouco a idea do Celta C Gran Peña para facer un pouco máis rápida esa adaptación á élite. Creo que se está vendo que, bueno, un equipo con tantos rapaces, con juvenis, necesita certa adaptación, pero que, oye, temos un equipo de rapaces competindo en primeira ref contra... É certo que quizáis este ano non hai grandes transatlánticos na primeira ref, pero cuidado que hai moita bella gloria, hai moito proxecto, moitas aficións por aí. Bueno, cuidado que a primeira ref non che moco de pavo, e penso que eso pois tamén avala o propio Freddy, que é certo que ao principio non empezou moi ben, pero que lle quitaron seguramente... O sea, a Claudio Giraldez nunca lle quitaron tanto eso. Non había un Claudio Giraldez por riba de Claudio Giraldez que usara 7 canteiranos no Bernabéu. O sea, Freddy era, bueno, monto márchame. Yo el Lago capitán atrás, márchame. Fer López. A ver, hai que pensar que hai equipos como a Ponferradina ou Andorra que económicamente non se pode competir contra eles. Hai que pensar que, por exemplo, por poñer o Arenteiro, que é daqui e que todo iso, pero é un equipo que xa está estabilizado na categoría e que vai peleando. Incluso o Lugo non hai tanto que descendeu de segunda división, oye, e ainda así estamos por riba, pero que nos tiñamos que comparar realmente a certos niveles e tales, por exemplo, con Athletic Club B, con Osasuna B e con Barça B. O Osasuna B e Barça B están pozo, o sea, hai que pensar niso, E o Barça B é o filial do Barça, que non é calquer filial, o sea, con xogadores de primeiro nivel de España, etcétera, etcétera. Entonces, isto o que me chama é a pensar que se están facendo moi ben as cousas, pero xa non só no Fortuna, o sea, estamos falando de que desde Alevines o Celta está a facer un gran traballo, que están sacando rapaces e que se están formando. Quer decir, isto sempre falamos aquí do Fortuna, do primeiro equipo e tal, pero nunca lle damos o valor realmente ás bases do que de verdade é, porque
todo isto, este es Hugo Álvarez, Hugo Sotelo, todo ven de atrás, desde pequeniños, desde como se foron formando de todo, o ven que está a facer o Celta nesos aspectos para que estes rapaces medren e para que vayan saindo o primeiro equipo. O sea, cando tú apostas e fas unha reforma a día de hoxe, os frutos valos recoller igual Hombre. dentro de 7 ou 8 anos ou máis. O sea, quer decir, entón, hai que ser pacientes e ter e pensar, hai 7 ou 8 anos quen estaba, que estaba facendo coa canteira e todo iso, que a pesar de que non sei se en canteiráns non son un momento tanto como antes, non ten que ver. Seguramente se estuveran nas bases facendo moi ben o traballo, que pasa? Que despois, cando costaba para sair para arriba, se tú non tes a alguén, pois precisamente Aí como está, Claudio, que aí está. lle dé continuidade ao proxecto, solo che van a servir os que de verdad pois son Gabri Veiga tal e compañía, Sí, que son sí. xa indiscutiblemente cracks. Eu subo a aposta, Mario, porque non solo Xugos, Carreiras, Joel Lago, Fer López que hai agora, sino quizáis outros que chegaron, non foron capaces de manterse ou non foron capaces e logo volveron, caso de Iker Losada, Lauti, Fontán, Barcia, todos estes perfiles. Eu non sei cuántas canteiras hai hoxe en España mellores que o Celta. E non vou decir nin máis frutos, nin xogadores A día máis de élite, hoxe. mellores que o Celta. A día de hoxe. Claro, porque quer decir, Hoxe. se te pos a nivel últimos anos histórico ou tal, Falo de hoxe, cambia a falo de cousa. hoxe. A día de hoxe, Cuántas contas? obviamente a do Barça, porque subeu a todo Jesucristo, quer decir, non é casualidade de que o Barça veste no pozo, quer decir, o tema de que Hansi Flick chegase e apostase por moitos rapaces da canteira, claro que ten algo que ver, non? Digo eu, o rendemento aí está, vense que o Barça está no pozo. Podes poñer o Barça, non sei se poñería Real? Non sei se poñería a do Villarreal, pero é ficticia, porque en plan, o Villarreal dedíquese máis a fichar rapaces de outros clubes de España. Entón, iso. Claro, A ver, Atlético e Real Sociedad poden sí, estar aí. obviamente, claro, quer decir, iba a ir indiscutiblemente sí que está nosa, por moito que nos poñamos. O Madrid creo que non se pode plasmar por o que é o Madrid, pero Sí, o Madrid saca moito xogador para a primeira, pero, bueno, tampouco é dos que saque, non sei. para aí está o Celta. Aí está o Celta. Porque, O sea, quer creo que decir, está incluso por riba da clasificación. quer dicir, para min o que ten mérito, por exemplo, pois é a do Atlético, é a do Celta, é a da Real Sociedade por aí, ou iso, porque despois é o que digo, Madrid e Barça xa xogan co condicionante de que De que beben de todos os lados. económicamente xa poden pagar máis e poden facer mil historias de tal e che rouban os rapaces precisamente as nosas canteiras ou o resto de equipos. Bueno, Entón pareceme injusto incluso comparalas xa con Madrid e Barça, por poñer un pero exemplo. sin tampouco criminalizar que o Villarreal leve un rapaz do Celta cando os do Pereiró, os do Teis ou os do Santa Marina estarán estos collos do Celta que lle rouba o rapaz Claro, tamén. claro. Prefiro que cada un Bueno, a ver, quero dicir, escala, tamén hai que pensar, claro que nosotros igual estamos competindo con Villarreal, pero o Teis, pues obviamente co Celta non Bueno, pode competir. pero eu que sei, co Refírome, Lugo ou co a ver, o sí, Pabillón de home, pero Ourense, eu que sei. refírome que ao fin e ao cabo temos que pensar que non é malo de todo, quer decir, que un rapaz se forme ben e que vaya a un sitio de opción non é malo, porque quer decir, cantos rapaces, quer decir, solo 1% de todos os rapaces que xogan ao fútbol acaba sendo profesional do fútbol. Entonces, que vayan a sitios como o Celta, como tal, a formarse, non é malo, porque despois hai moitos destes xogadores que acaban saindo pois porque non chegan ao Fortuna, porque non tal, e voltan pois para o Lugo, voltan para sitios así, siguen sendo rapaces novos igualmente, que dan rendemento e fan carreira pois precisamente nestes equipos como o Lugo ou como, eu que sei, Arenteiro e demais, que bueno, que quero dicir que ao mellor non teñen esa estructura, dá bastante menos medo ser de Ourense e ir xogar o Celta que non que o Madrid veña contigo cando tes 12 anos e ofrezca 3.000 pavos aos teus pais e te poña un representante e te mande para a capital. Está claro. Claro, pero quero dicir que cada un no seu bracket, quero dicir. Bueno, en fin, que estamos aquí falando por falar, xa falamos dos nenos, xa falamos de todo. Algún día poderíamos traer algún... Eu que sei.
Mira, por exemplo, na U de Ourense hai dous rapaces, un do 2003 e un do 2005, Javi Labrada e Noel González, que danme curiosidade. Nunca me parei a falar moito. O sea, si estou con ele non me paro normalmente a romperlle a cabeza co fútbol ou co Celta ou co tal, pero sí que me daría curiosidade de ver, bueno, pois esos rapaces que igual non chegan ou que sigan unha carreira un pouco máis normal. Oye, estás no juvenil, pasas o Gran Peña e quedas por terceira, segunda ref, tes 21, 23 anos e sigues aí roendo. Ocúrreseme un nome clarísimo que creo que deberíamos de traer de tertuliano e falar con el desos aspectos. Yelko. Antón de Vicente. Antón de Vicente. Un tío traballador que leva toda a vida no fútbol, que andou canteirando Celta, puido haber saído pero ao final non saiu, o que seña. Acaba nestas categorías, un tío comprometido nos todos os seus clubes, majo, xa ten participado en unhas cousas por aquí. Vámonos facer. Se se lle propón, penso que é unha boa idea e que é interesante falar do fútbol non profesional, quer decir, ou dos que non chegan. Sería un tema bastante interesante. Celta-Sevilla, temos aí. Celta-Sevilla cando é? Próximo domingo. Bueno, sí. non sei se é domingo. Non é domingo, é sábado, creo. Sábado é sábado. É verdade, é sábado que ademais mirei non poido ir porque traballo. Sí, está bien mirado. Vou, en principio, quero ir ao Rayo. A ver. Ollo. Último partido da temporada. E se nos xogamos Europa, quen sabe si posterior hai que ir a Getafe. Quen sabe. Pensei que decías hai que ir a Doppler ou algo así ao acabar o partido do Rayo ou cosas por estilo. Bueno, a ver, se o Celta con ese partido do Rayo ascende, non sei, eu sou moi de churruca, Haberá que velo ese día. Sí, señor. Oye, podemos facer algo diso, gustoume. Gustoume traer eso, un Antón de Vicente ou algo polo estilo. O caso de Javi Labrada a min chámame moito a atención. O sea, sí que un perfil que me gustaría traer aquí. Además de que é un tío fantástico. Un chaval de 2003 que estuvo aí hasta xuvenís sendo titular, que saen todas as fotos de todos os Damianes, Hugos, etc. E que, sendo de Vigo, dá o paso de irse a terceira ref a xogar na U de Ourense con 21 anos. E agora se atopa todo este panorama. Bueno, podrían ser dos perfiles interesante tamén. Interesante, sobre todo desde 0-3. Por exemplo, a min gustaríame esa pregunta de decirlle que se sinte cando ves que todos os rapaces que te acompañan todo o tempo están aí na tele, que teñen protagonismo, que teñen tal, e tú te ves aí en terceira ref, que ao mellor, quer decir, a diferencia de calidade non é tan grande, pero a cabeza, mellor, claro, un movimento non che sale... Sí, ou non che sale esa oferta que te coloca nunha categoría un pouco máis arriba ou que seña para poder seguir escalando ben. Sí. Quer decir, si é moi frustrante, si esas cousas sí que, oye, a verdad, son interesantes sabelas porque ten que ser complicado. Ten que ser complicado ver xente que de verdade eso é, ao mellor, pois eu podía estar aí ou eu tal. Gustoume a idea. A ver si materializamos. O Gran Peña creo que está salvado. O sea, Antón de Vicente non ten xa ningún compromiso de oye, descender e o tío aquí falando do Celta. Home, non. Gañou hoxe incluso, está máis que salvado. Labrada é máis que campeón. Non é por nada, non sei se alguén se lle pasa que a Unión Deportiva Ourense é campeón con 3 jornadas de antelación. Pois acaso recordo. Bueno. Ben. Maduraremos esa posibilidade. Non sei se tes madurada tú tamén a túa carteira cas medallas. Pensa mentras pechamos en Quisa. No, quero dicir, que eres pecha en Quisa. Que posición reforzarías con máis urgencia? Delantera 4%, centro do campo 6%, defensa 6%, portería 83%. 47 votos. Falou o populacho. Pechamos en Quisa. Bueno, pois creo que na liña do que estábamos comentando, realmente. Un bo porteiro
sube un escalón este Celta. Un bo porteiro. Un porteiro normativo dun equipo revelación, que é algo que normalmente suele ir da man na Liga Española nos últimos anos e que non Ten está razón sendo aquí, ten razón aquí a Pause que Madrid sacalos para encalomarllos ao Celta por unha pasta. Doutor Ebeza, pois si, vaya goles nos meteron aí. Que golazo. Eso sí que Decir, golazo non Mbappé, Pero eso, quero dicir, pois precisamente para estar traendo Para xogadores que non reflexionar. sabes como van tal, precisamente igual é mellor apostar polos da casa. Que xa estés aí, podes subir ao primeiro equipo e probalos a ver como che vai, e senón É que eu, o sea, creo que Claudio é moi meticuloso con isto, xa non só cos tempos, sino ca elección. Que é difícil que un chaval que Claudio confía en él se pegue unha hostia tremenda en primeira división, pero é que eu prefiro pegarme unha hostia tremenda con Manu Fernández que non con Doutor, por exemplo, que xogue 5 partidos, pensas que non vai a cousa moi ben, e tal e cual. Bueno, en fin, que sí, que nos gustan moito bueno, os da casa. e aparte a posibilidade de que se sigan formando nunha categoría inferior, porque quer dizer, tú agora firmas a Dr. Baeza ou tal, pero non tes a posibilidade de darlle minutos ao filial. Non é Xa. como eu que sei, como na liga inglesa que o meten, poden meter un xogador calquera no B porque sale dos huevos e vai xogar co. Aquí, se firmas un polo primeiro equipo, lo firmaste e te jodiste. Aí está. Bueno, MVPs e pufos. Xente do chat e don Mario Seijas. Bueno, pois eu MVPs van a ser os trocos que fixo aí Claudio, que me parece que foron espectaculares. Como número un indiscutible Yago, porque cando saca a varita mágica, pois eso, espectacular. Bueno, agradecerlle sempre a Yago todo o que fai polo Celta, porque outro ano máis sigue facendo maxia, números e demais. E despois Ilais Muribo, porque me parece que sí que lle deu pois, ese punto competitivo e deu que foi falta. E despois os pufos xa, ou que? Ou dices tú os MVPs? Os meus MVPs non sei a xente que pensara no chat, pero é difícil non por a Iago primeiro e a Elai segundo, creo. Pode estar por aí Javi, igual correcto atrás meter un goliño, o tema de William, de entrar e participar. Sí, quero dicir, estiveron ben tamén esos, pero bueno. Non. Quero dicir, sí que pode haber igual no primeiro penso que indiscutible é Iago. Sí. Despois no segundo posto igual sí que pode estar. Pero tampouco tanta duda. Tampouco. Para min Ilais está un punto por riba, pero bueno. En fin. E despois para min os pufos a ver, se non coincidimos. Un é Claudio. Para min un é Claudio. Hoxe doulle pufo. Ben. Primeira vez eu penso que lle dou toda a temporada un pufo, porque creo que plantexou o suficientemente mal como para ir 3-0 no descanso, que me parece un resultado demasiado abultado. Entón, quero dicir, casi non no por tal, descanso, senón porque 48. sí, bueno, pero refírome que é o tema de que un 3-0 xa de inicio mermate moito e as salidas á presión puideronse axustar un pouco antes. Xa sei que ao mellor os rapaces non tal, pero creo que aí nada, o pufo para Claudio e o segundo pufo pues, para o Sotelo, que para mí estuvo totalmente perdido e nos quitou un xogador no medio campo. Quer dizer, eu entendo que Bellingham moi físicos, moi dominantes, moi tal, pero Tchouaméni incluso, claro, son dúas bestias pardas, pero que me faltou un pouco esa versión de Sotelo de abarcar máis. Por eso tamén destacou tanto Ilais, porque saiu e o Celta parecía outro equipo. Pois eu vou ser un pouco máis original. Dous xogadores que defendín bastantes veces ao longo da tempada, colocándonos en MVPs. Neste caso van ir os pufos, que son en primeiro lugar Alfon, o cual esperaba un pouco bastante máis. Creo que con Lucas Vázquez bastante adiantado poderíamos esperar un pouco máis de Alfon, e creo que non tuvo absolutamente nada de nada. E o segundo para min é Carreira. Alfon e Carreira serían os meus sí, con dolor do meu corazón. A ver, o meu tema era darlle a Carreira tamén, pero quer dicir que para min Carreira a nivel defensivo si estivo ben, porque a banda de Vinicius non fixo daño e todo iso, pero creo que non decidiu unha vez ben. O que pasa é que
O que pasa é que si arriba o fixo mal, pero por eso para min, en plan, é unha de cal e unha de area. Para min non merecía tanto castigo e por eso tamén deciden darlle o pufo a Claudio, porque é a primeira vez igual que se, digamos así, que se perde tanto ou que hai tanta diferencia no resultado, a pesar de que fora un pouco injusto, pero que quedamos tan expostos e tan tal como para ter unha derrota. Entonces, quer decir, se tiras o partido na primeira parte, na segunda, quer decir, se houbéramos rascado puntos sería tirar cohetes. Pero que claro, pero vas 3-0, é demasiado no Bernabéu. Xa, Entón por iso claro. lle deu a Claudio e non darllo a Carreira. Oye, dice por aquí Xorxe Paz, de Mingueza xa non falamos, está sempre fora de concurso. Pois eu hoxe Bueno, eu hoxe vino ben, eu hoxe meto 3 ou 4 antes que o propio Mingueza. Sí, sí, sí. A mí non me parece, quero decir, obviamente seguimos tendo Mingueza. de Mingueza, Xa sabemos o que. de que defensivamente, bla, bla, bla. O sea, pero eso creo que vai ser o resto da tempada, vai ser o resto de tal. Totalmente de acordo con Pero Xorxe de que, os 10 minutos esos aí no medio campo, hai, sí, hai certos aspectos que tal. Ahora que para min en moitos aspectos, sobre todo no nivel ofensivo, tuvo moi bons momentos e fixo un partido ben, que estuvo ben, correcto. Non vou dicir máis, pero sí, deu dos correcto pases tamén. ao rival na frontal da área que non foron o 4-0 de milagre. Bueno, Peca Mingueza. tamén, sí, é verdad. Peca moito de certos pases arriscados que Pero igual tamén acaban o que lle en pide Claudio. cousas. Sí, porque ten esa capacidade de dar esos pases que rompen liñas e que rompen tal. Supoño que sí que llo pide Claudio, sí. Por iso tamén o ten aí sempre iso. En fin. Bueno, xa digo que eu, sobre todo, deso, mira que vimos de gañarlle 3-0 Villarreal e puderon ser máis de 3. E ese partido de Mingueza sí que foi un pouco máis criminal. Pero Sí, hoxe eu sí, non sí. destacaría tanto, fíjate, o tema... Sí, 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 totalmente de acordo, sí. Hoy o militante que acepta aquí que nos decía MVP, Aspas e Ilais, Pufos, Hugo Álvarez e Alfon. O Álvarez a min tampouco me gustou, Sí, igual Álvarez. Pero tamén un xogador Penso... que vive moito do acerto. O sea, si Sí, tes un sí. acerto Pero a ver, encarando dar... a Fran García... Vouche dicir unha cousa, poidolle dar o mismo máis parecido que a carreira, quero dicir, non estivo ao final tan acertado un ataque ou algunhas cousas que tal, que non de que destaca, pero vino bastante comprometido en defensa, dentro do que é Hugo Álvarez, me refiro, porque non é un xogador defensivo, pero bueno. Antón, aí está Antón o tío no chat, Que grande Antón. Que sigue corrixindo. Non pasa nada, Antón. Hoxe Pero despedimos... elegante hasta para poñer o Sí, final señor. Sí, aquí, señor. que chega e di, oye, perdón, que tal, sempre entra... Non me dá o tempo para sempre entrar correcto. hoxe, pero mentres estou a corrixir examen finais estou a escoitarvos. Un amago partido de hoxe. Coincido en que Claudio non estivo fino no plantexamento, pero os trocos foron acertados. Too little, too late, que din por aquí. Sí, señor. Sacou o refranero estadounidense. Antón, pois xa que estás por aí, danos 2 MVPs e 2 pufos e pechamos ao chiringuito e a cenar e a dormir. Por unha vez vámonos ir antes de 1 da mañá, Tuvemos que estar 2 mancantes aquí cunha derrota do Celta para irnos antes de 1 da mañá un día. Por que non ves que o Alex enrollose como unha persiana? Un saúdo aí a Alex. Un saludo a Alex, sí señor, que estaba de... Botouse de menos, sempre... Botouse de menos, pero sempre ten, quer dizer, sempre ten algunha cousa diferente ou algún aspecto que, claro, que non concordas con ele, sempre che dá algunha visión nova. Oye, botouse de menos a... É caña. Sí, é cañero, sí, sí. Bótase de menos, bótase de menos. Sí, señor. As celtas que, di militante que celta, as celtas que... A ver, eu sinceramente creo que o que lle había que exixir as celtas, non por iso deixar de celebrar un ascenso, ollo, pero creo que, home, as celtas ten que ir ano a ano intentando estar arriba, aumentando o proxecto, etc. Lóxicamente, creo que é unha tempada exitosa. Creo que na liña do traballo que están facendo tanto Marián como Xisela como o corpo técnico, que un día falaremos dos lazos do corpo técnico ca directiva, que é algo tamén... Non direi. Pero ben, que se pode decir, Mario, realmente? O sea, entendo que a última división do fútbol femenino, pois o Celta debe aspirar a bastante máis,
pero que, como digo, non por iso tense que deixar de celebrar un ascenso. Primeiro ascenso. Sí, sí, sí. Sí, está claro. A ver, o que pasa é que penso que temos o problema de que é algo instaurado na sociedade, non? Que todavía é machista, que aínda o tema do fútbol feminino, a pesar de que vai a mellor, hai que decir que queda moito aínda por medrar e por darlle máis respeto, máis visibilidade, etcétera, etcétera, e creo que sí que, bueno, que tampouco lle favorece, é o que digo, ás Celtas pois a categoría na que estaba, porque estamos acostumbrados a falar do Celta e a falar do Celta de categorías altas e de cousas grandes, entón que ver un equipo nunha categoría abaixo e tal, é como que tamén lle das un pouco de importancia, se encima é fútbol feminino, por desgraza, que o teñen pois bastante marxinado, aínda se lle bota pois máis margen de fala de calquer cousa, entonces creo que debemos de reflexionar todos acerca de que, oye, hai que dar máis apoio e visibilidade ás celtas, que obviamente é o que dice Pablo tamén, que menos que nunha categoría así, reunindo todo o que reuniron, tentar ascender e tentar ir sempre para o máis alto. Ahora sí, quero dicir, espero que este proxecto do Celta non seña populacho. Creo que non, porque se Creo que mostra non tamén é. que creo que a presidenta vai a velas, creo que está bastante implicada e creo que se vai invertir e se vai ir medrando dunha maneira, supoño que bastante coherente, pero que por favor lle pido á xente que non menosprecie o fútbol feminino e sobre todo que teñamos conciencia de que a pesar de que estén nunha categoría máis abaixo e todo iso, pois que merecen o mesmo respeto e de que deberíamos de seguilo como seguimos o Fortuna ou como seguimos a outros equipos, xa non só por tal, sino por respeto e por cambiar tamén un pouco por cambiar as cousas, porque necesitamos un pelín de cambio neste aspecto de pensamento, Aí está. E creo porque que o Celta ten moito que decir aí, como polo menos en claro, Galicia como referente deportivo. Eu falaba hai uns poucos días cun amigo que bueno, é adestrador e tal cual, adestro ahora mesmo rapaces juveniles, e decía que esta sociedade en España ten que facer bastante máis porque as rapazas fagan deporte desde pequenas. O sea, estos Hugo Álvarez, Hugo Sotelo, tal, que levan xogando ao fútbol desde que teñen 3 anos, pois quizáis hai deportistas, xogadoras que igual hasta os 15 non lle picou o gusanillo de entrar a xogar ao fútbol. bueno, ahora xa se ve en edades máis Aí está. tempranas. Pero eu penso que o De todas Celta maneiras, por eso ten moito que decir nese aspecto e de ser todas un maneiras, referente no fútbol feminino. de todas maneiras estou moi con Antón do que di aquí de que en plan a mí, pois, que a min gustaríame que os partidos das Celtas se emitisen por YouTube. A min tamén. Eu seguramente se o Hai que pôr emitisen as cousas constantemente, fáciles, está claro. claro. Porque é o tema, joder, eu non sei, eu vivo na Coruña, non lle poido prestar a mesma atención, desgraciadamente. Si o sigo por redes sociais, si me vou interesando e me gusta e reviso de que gañase, puntuación, do que necesitan, pois sí que está guai. O tema é que, claro, eu se non vexo o fútbol, pois tampouco te podes identificar tanto, non podes empatizar tanto. É máis complicado. Entón, eu creo que o Celta, que xa deu estes anos un paso con Celta Media, con en moitos aspectos, pois estaría ben que as Celtas que tivesen ese espacio, pois, por exemplo, por poñer un exemplo, que os nosos compañeiros de TQHT, que normalmente tamén, pois algunha vez retransmiten do Fortuna e tal, se lle dan visibilidade tamén ás Celtas, sería bonito. É dicir, o mesmo que faigan eles, que refírome como referencia de que poida, de que Ou que algunha nazca outra un proxecto, canle, un exacto, proxecto das que Celtas. teñan tempo para facelo e que teñan tal, pois que se poida emitir e que lle poñen un pouco de cariño e de paixón. Estou seguro de que, vamos, eu polo menos seguiría, seguramente vería todos os partidos, claro. Bueno, pois así estamos. Con todo, xa digo, sin tratar as cousas como pobrecitos, que é a última división do fútbol feminino, que hai que seguir medrando, que hai que exixirlles, que non é todo, ai que ben, que tal, non. Hai que tratar as cousas con seriedade, pero penso que o Celta está facendo ben. Non é, vamos crear un equipo de fútbol feminino porque é o que toca, facer 4 carteles, unhas sudaderas e pasar de todo. Penso que non é o caso do Celta. Por eso
espero que esa que a xente siga, que comentaba aquí Antón, se non me equivoco, que non solo nas boas que chegas, fichas e ascendes tal e cual, sino cando veñan un pouco peor dadas, pois que tamén a xente siga aí, que a xente se enganche e que o clube siga facendo cousas para que a xente se enganche. Penso que un pouco o resumo que podemos facer, ademais de decir que os pufos e MVPs do señor Antón son Ilais e Aspas para ben e os Hugos para mal. Bueno, un pouco na Sí, liña do... Sí, sí. ben. El Barça en ese sentido lo hizo muy bien, di por aquí Chudeda. Sí é certo, Sí, pero sí, bueno, sí. hai que ter en conta que o Barça... Probablemente dos clubes de España o que mellor o fixo, Sí, probablemente. sí, está claro. Non sei se do Tamén mundo incluso... tamén o que máis apostou, quero dicir, Sí, por iso pero hai que bueno, que pensar. lógicamente unha estrutura que pode apostar polo balonmán, Sí, sí, polo sí, sí, hockey pero patines, polo... quero dicir que hai que ser conscientes de que cando che salen estes discursos de, no, es que no generan lo mismo que... É que o tema é que o Barça demostrou que si el invirte certos cartos, saca certo rendemento. E é a realidade. Entonces, tú si queres que che dé un certo rédito, tamén tens que invertir. E se invertise no fútbol femenino, estou seguro de que acabaría dando o rédito. Estou seguro. Que pasa? Non podemos facer comparacións cando hai cento e pico anos que se está xogando ao fútbol e sempre foi un deporte masculino e machista que excluiu sempre as mulleres, pois o que está claro é que non podes comparalo. Entonces, agora elas levan moitos anos que o fútbol feminino vai indo cada vez para arriba, pois hai que ser conscientes e apoialos para que siga medrando e nada máis. O sea, o que non se pode é pois nin despreciar, nin nada polo estilo, sexa a categoría que sexa. Eu, desde logo, desde aquí, mando todo o meu apoio para as Celtas e E non por teño outro moito máis que ascenso, dicir. e a seguir. O Que gallá. non quede aí a cousa. Bueno, O Mario, gallá. E sobre todo, que canto antes ascendan á Liga F, mellor, porque así terei máis cartas para Ultimate Team para meter no meu equipo do Celta. sí señor, importante. Marián sigue traballando, que este home ten que facer aí unha evolution de Claro, joder, Camila ante Pescatore. todo. Por favor e gracias. Bueno, Mario, creo que non hai mellor forma de pechar este programa que a reflexión de Tino Neira, que dixo: no meu barrio a primeira dosis era gratis. Non hai que minusvalorar esa elección das rúas. Efectivamente, pois con eso... Pois totalmente de acordo, o Pois con sea, eso, pouco. vamos, nin un pero. Marián, con eso a misa. Olvídate, con eso chegas a lúa. Tino Neiro sí que ten rúa, Tino Neiro, ten moita rúa. Neira sabe cosas. Bueno, Mario, que mellor se hubiéramos ganado ou empatado, pero que pasei no ben. Estábamos aquí de cháchara, tranquilos, sosegados, quitando unha leve falta de respeto da túa parte hacia min ao principio do programa. Normal. Pero xa ven sendo habitual, polo tanto non E non me faltaron motivos, así que non me vengas con tal que che mando chunga de despedida. Non che faltaron motivos. Son de Teix e Tino Neira. Bueno, pois estará contento. Hoxe ofendeu o Teix, se non me equivoco. Mañá ten que palmar o Mallorca. Pois sería boa noticia, militante, sería boa noticia. Pois sí, do Girona desde Xiquetito. Sí, señor. Vamos, Gazzaniga, que lle metimos aí un pauciño tamén de Gazzaniga a tope, vamos, a tope. Que veremos si lle ganamos o Sevilla. Malo será. Aquí estaremos para contalo. Penso que sí. E a ver con quen. Eu creo que o partido de Sevilla sí que é moi crucial, porque o Rayo é o que falamos. Pode vir un momento de forma mellor ou peor, que decir, depende como veña, pois igual o podes pillar unha maneira ou outra, queden uns partidos aí pero a ver como co Rayo se pode facer máis contas. Pero a falta de 4 Sevilla, jornadas, cuidado. Claro, o Sevilla é o tema de que ven un momento de augas removidas e deberíamos de sacar esos 3 puntos, para pensar con máis aire, para ter máis aire para pensar no Euro. Efectivamente. Bueno, Mario, é un placer sempre, xa o sabes. Vémonos para analizar o próximo Celta 3, Sevilla 1. E aquí estaremos. Boas noites e unha aperta. E grazas. Boas noites e sempre Celta. E sempre Celta, sí señor. Nas boas, nas malas, nas duras e nas maduras. Vémonos. Apertas. Chao. Un saludo, chat. Apertas. Chao. Chao.
Pues aí está o tío, aí está. Ovellas para despedir a Mario Seijas. Militante que Z. Oye, Tino ten rúa, pero Militante que Z ten YouTube, ten YouTube. Bueno, amigos, voume cenar. Mañá luns, madre mía querida. Oye, primeira derrota da Unión Deportiva Ourense dende hai pois igual 10 meses ou así. Segunda derrota da tempada. Aí está, as ovellas de Mario Seijas. Segunda derrota da tempada. Bueno, eu que sei. Xogando en Sarria. Equipo ascendido desde hai un par de xornadas xa. Que lle vamos a facer? Que vamos a facer? Sempre Damián e sempre Ourense, sí señor. Queridos amigos do diferido. Que últimamente tardo máis en contestar aos comentarios, pero é porque estuve empanado. Pídevos, por favor, que lle dedes like ao directo, que comentedes, que lle compredes un coche Autosmapi, que ben obrao, hai que irse de viaxe por ali, e nunca sabes cando te vai facer falta un coche. Autosmapi sabedes que ten absolutamente todo. De todo. E sin da por riba, oye, que necesito diñeiro para irme a Costa Rica, vou vender o coche. Pois tamén xo compran, macho. É que xa non sei que máis queres. Non sei que máis queres. Máis fácil non che poden pôr. Amigos do diferido, pensade, por favor, un nome para esta canle. É o que vos pido. Que nome debería ter esta canle se fora un podcast marrulleiro como esos que se ven por aí adiante e non esta tertulia de nivel que protagonizamos xornada tras xornada. Se non fora señor Pablo, como se chamaría esta canle? Valorarei un cambio de nome. Un apelido, quero decir. Non señor Pablo su normal, sino señor Pablo guión Furancho Celeste, por exemplo. Cousas así. Para todo demais, Mastercard. Grazas a todos, amigos. Vémonos. Eu creo que vamos a estar aí, Non vou decir que está feito, ni moito menos. Vimos de palmar un partido, pero o Celta vai estar aí. Vai estar aí e gañando Sevilla un pé en Europa. Ganando Sevilla, un pé en Europa, digo eu. Un pé, 50% do traballo feito. Boa noite, soñade bonito.